Música coa bola presenta o 11 galego da xornada. 145. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, o 11 galego da xornada. Que tal, como estades? Grazas por acompañarnos de novo unha semana máis no repaso do acontecido na xornada futbolística galega. Hoxe con dous protas de terceira espectaculares, así que, sen máis dilación, que xa hai xente agardando por nós. Antón Vieites, que tal? Moi boas. Que tal? Boa noite, como estás? Todo ben? Ti que? Bueno, máis orgulloso que nunca de acertar o pronóstico. Sí? Dixeche Sí. 0-2 e foi 0-2. Escoítote un pouco, non sei, como se estiveras no baño hoxe. Te o sonido un pouco metálico. Pode ser porque os meus cascos habituais de xenos no coche dábame tremenda pereza baixar polo Genial, maravilloso. Como bo youtubeiro dixeche Correcto, nada, que se escoite correcto. mal e listo, perfecto. Aprendindo lateral dereito do Céltica, que pode decir. Non empecemos que é moi cedo para empezar coas brincadeiras. Así que ese prognóstico que acertou Antón do partido da Lomba, precisamente do partido da Lomba, é onde nos imos. Como non, pasando primeiro polo Ximnasio Exalta Centro Deportivo, que é o mellor ximnasio do mundo na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, para cumprir todos os vosos obxectivos coas mellores máquinas. Eu case acerto, dixo Madialevo, é verdad, dixo 0-1 con gol de Guisande, foi 0-2 os dous de Guisande. Con Guisande imos falar porque é o protagonista, o xogador Exalta da xornada, patrocinado polo Exalta Centro Deportivo. Pronto, Exalta Alo. Imos alá. Xa non fai falta moita presentación porque xa dixemos quen era. Antón Guisande, diferencial na terceira, foi no ascenso do Unión Deportivo Ourense a tempada pasada, coido que puido quedar, e aí ia ser importante seguro na segunda federación, pero priorizou os seus estudos e xogar na terceira co Compos e está volvendo a ser diferencial. Onte, Antón, xa que sacache ante a brincadeira, dicíanos algún xogador da terceira, da categoría, que lle lembraba a Dembélé, que era o Dembélé da terceira pola súa maneira de sprintar, por ese sprint tan explosivo que ten, ademais en Pontevedrés, así que o Exalta seguro que lle queda ben pretiño. Con dous golazos decidiu o partido do ano na terceira na Lomba a prol do Compos para que os desechos recuperaran o liderado. Antón Guisande, que tal? Moi boas noites. Hola, boas, que tal? Nos ben, xa cho dixen fora de micro, nos ben, pero creo que ti máis contento. Ou polo menos é un luns dos que tes que non sei, que tes ese sorriso na boca, non? Un pouco, despois do que pasou onte. Sí, claro, contentísimo polo partido, moi feliz por poder axudar o equipo e sobre todo a este final de tempada, que creo que nos viña ben, e facía falta. Non sei se me mercas o de Dembélé, a min ou a quen o dixo da terceira. Non sei se cho dixeran algunha vez. Sí, teño xa algúns botes, que si Dembélé, que si Pedrito, agora o de Messi, que se xa non saben que inventar. O de Óscar Suárez, sí señor, que se disfrazou de Messi Antón Guisande. Bueno, foi un recital, o certo, o teu partido, máis alá dos dous goles no primeiro tempo, antes de marcar eses dous, saca unha man Chema que creo que era tamén unha ocasión clarísima túa, de fora para dentro. Creo que o Compos en liñas xerais fixo un partido moi serio e mereceu levar os 3 puntos. Sí, creo que o equipo saiu coas cousas claras, sabía que íbamos a ser un partido moi competido, bueno, sobre todo a hora de presionar, creo que o fixemos ben, as axudas foron boas, o que nos permitiu robar arriba, ter ocasións e aproveitalas, lóxicamente. Sobre todo no momento de maior presión, cando igual peor estaba o Compos como visitante, chega este partido e o equipo racha unha xeira de 5 de 18 puntos posibles como visitante, eso no momento definitivo, por así decirlo, da tempada, con toda a expectación que había neste partido. Sí, xa sabíamos da importancia do partido, sobre todo no caso de perder, xa non tanto por empatar, pero sí por perder, porque con 4 partidos que quedaban podería ser xa o límite, pero ao fin e ao cabo é un partido máis.
O sea, agora mismo seguimos a 2 puntos, quedan 4 partidos, son moitos puntos aún por diante, non nos podemos relaxar. Como se prepara un partido así? Como foi a charla de Secho un pouco? En que marcou as claves para superar o Arousa na Lomba? Non, tanto como charla, sí que é verdade que intenta apoiarnos, darnos a maior tranquilidade posible, xa que eu creo que o equipo leva máis ou menos un mes, 3-4 partidos xogando ben, así o demostrou en Gran Peña, contra o Arteixo tamén, pero a pesar diso non tivemos sorte, e creo que era a dinámica, que había que seguir co que se estaba traballando, bueno, ao fin e ao cabo os goles acaban chegando. Foi unha semana diferente nos adestramentos, no emocional, non sei, un pouco no anímico, sobre todo vindo tamén de perder, non sei se foi unha semana diferente dentro do vestiario. Sí, eu hasta o prefiro, o sea que foron varios partidos seguidos, que hubo ese partido entre semana, mellor. Canto menos pensemos, máis traballemos, pois era o que mellor que nos podía pasar. Que salisen os resultados e, bueno, pois intentar facelo o mellor posible. Pero, bueno, a nivel de durante toda a semana tampouco cambiou moito, sí que a xente estaba moi motivada, confiaba plenamente en que se podía facer dano na Lomba e así foi. E nada, creo que o podemos demostrar e agora non hai que baixar os brazos e seguir. Dixo polo chat un tal Paco da Sousa: se me subscribo, hai jaca de Antón Guisande. Como o vídeo viral este de Luis Suárez de aguanta, Luis. Estaría ben, Se pode ensayar. máis alá da motivación propia que puidese ter o vestiario, cando saes ao campo e ves o desprazamento tamén que fixo a afección do Compos, entendo que xa é unha motivación extra, non? Un chisquiño máis de enerxía para gañarlle esa carreira, por exemplo, a Samu Santos no segundo ou a Pacheco. Sí, a verdad moi agradecido polo desplazamento dos aficionados, creo que é un desos partidos que merece a pena xogar, que é como unha final, a xente o sabía, por eso viu tanta xente, tanto do Compos como da Arosa e como xente que lle gusta o fútbol, porque é un partido competido, aunque sea da terceira, que merece a pena e ves cousas nestos partidos. Así que nada, moi agradecido e eso, mándolle o mismo mensaxe que decía hasta agora, que hai que confiar ata o final e non queda outra. Suscribiuse Paco da Sousa, creo que che toca facer jaca, Bueno, pues a ver que me invento, ti tranquilo. Ou cando celebres, mandarlle algo. O que me faltaba, xa me estou vendo con un programa de TikTok. TikTokeiro Antón Guisande. Jaca, vou ir jaca por Vitoria, a tomar polo cu. Pois mira, quedarían 4, non estaría mal. Nada mal. Outra curiosidade que quería tratar aquí un pouco, Antón, que ademais nós que curramos no Galicia en Goles da radio, que é algo que considero moi habitual, quero preguntarlle a él como leva o de confundir o teu apelido, o de chamarlle Antón Guisante, Antón Guisande, moitas, pero moitas veces, que creo que tes un pouco fartos os chícharos xa, eu creo. No, xa me acostumei, a verdad. A bromita quedou aí. Pero bueno, non pasa nada. A verdad, me chaman Antón, me chaman Guisande, me chaman Guisante, chámame como queiras. Pero bueno, Dembélé, Pedrito, o que queiras. Retomando un poquinho o tema do partido, quero tamén subrayar unha acción que pasou, bueno, que me contaron, porque podes decir que ningún dos dous estábamos aí. Cando a lesión de Tafa Kanté, creo que tiñas ti o balón que podía ser unha oportunidade de contra e que paras a acción, que creo que nun partido que dicías antes, con tanto en xogo, o momento de ter a cabeza fría para facer a xogada deportiva, digamos, da fin de semana. Sí, a verdade é máis error meu, creo. Básicamente porque creo que son cousas que hai que falar. Bueno, isto se facía antes, pero, bueno, ten que sair do... De hecho, xa falei con Secho, hoxe, algo que ten que sair antes do partido, o sea, decir, non vamos a tirar o balón fora e xa está, sabes, deixalo listo antes do partido, porque logo pasan estas cousas. Ao fin e ao cabo, xa me fixei antes, era un xogador que non sei se levaba 2-3 partidos, viña dunha lesión moi grande,
Xa me din conta e, bueno, a verdad quise preferín botala fora e xa está. Era un balón no medio campo que tampouco iba a levar a moito, pero, bueno, tampouco me esperaba o que pasou despois que deu o saque o árbitro e acolleu Samu, que igual se equivoca aí un pouco, pero bueno, o sea, tampouco me esperaba que foran a presionar e roban o balón e casi nos meten gol. Entonces, enfadeime cos do Arosa, enfadeime comigo mesmo, mentras hecho me estaba botando a bronca, o sea, un cristo. Pero bueno, chupei por todos lados. Ya dije, nunca máis, a tomar polo cu. Que pare o árbitro. Non Sí, se sí, pode que pare ser o bo, árbitro. non se pode ser No, bo, macho. que va. Hai que pegar de bo, bueno. É o que ten. Mira, pregunta Jatalim, que xa apareceu por aquí, un clásico de Fica coa bola. Considera que cun picazo nos 4 partidos dalles igual para subir directo ou pensa que o Arousa vai sacar os 4 partidos? A ver, vin a clasificación, vin os partidos que teñen, creo que ambos os dous temos partidos moi difíciles. Nos de xente de mitad de tabla que quere xogar o playoff, eles teñen tamén 2 partidos agora moi difíciles e logo xogan en Cambados e Céltica, que esos son derbis que se xoguen algo non van a querer dalo todo. E non é fácil gañar a ninguén, xa o vimos, o sea, contra todos os que están aí abaixo xa perdimos puntos, empatamos, perdimos, é difícil a estas alturas e nos últimos partidos é difícil, hai que facer as cousas ben e intentar sumar. Entonces, que creo que poden deixarse puntos, pero que non é o importante, o sea, temos que pensar en nós, temos unha marxe de 2 puntos e temos que ascender pola nosa conta, non depender dos demais. O sea, o teño clarísimo. A última, Antón, e vemos os goles que yo roubamos aí un pouco a Televisión de Galicia, os compañeros do Enxogo, dixo Jatalim, o de enviala fora son os valores que lle ensinaron na factoría Areosa Comesaña con Humberto, Troncoso, Gerardo e compañía. Sí. Moi ben, estou ben enseñado de cativo. O sea, no colexio Gar e logo no Areosa, os valores, eso sempre vai quedar aí. No Pontevedra xa menos, non? Bueno, no Pontevedra tamén. Que autofaltada. Foi na última etapa, como no último ano de juvenil e logo xa fun senior, pero sí, claro, tamén. Era brincadeira, porque aquel Pontevedra B, xa contei moitas veces. Moito aprendín tamén aí. No Pontevedra B de Guisande, de Iñaki Martínez, de Martín Di tamén, ese foi a miña primeira experiencia laboral e foi espectacular aquel ano. Era un filial que voaba. Dalle. Foi unha pena non haber ascendido nunca co Pontevedra, a verdade me quedou aí tamén. Bueno, estás a tempo de volver, Bueno, de momento xa me ascender a isto. Imos ver os goles, veña. A ver, esta é a oportunidade que che saca Chema, que vai a man abaixo. Despois o pase de Maceira, que a xente pensaba que eso sabía rematar coa testa, e boa definición coa picadiña. E creo que precisamente a picadiña do segundo é o que che dá o tempo, despois deste túnel tremendo a Samu Santos, sacarlle as cores a Pacheco na carreira, que che permite ter a pausa aí para definir, porque eu creo que Chema agarda que lla volvas picar no segundo. Non sei como ves un pouco ti os goles. Sí, o sea, o primeiro que fago é intentar ganar esa ventaxa, darme marxe, pues para ter un pouco de tempo para a hora de definir, se regatear ou tirar. O primeiro é un pase moi bo de Maceira, que como diste non só sabe rematar, tamén é un bo pasador. E no segundo, xa cando lle gaño a ventaxe, me poño por diante, sí que creo que Chema agarda ben e intenta esperar ata o último minuto, pero bueno, creo que decido ben tirando. Quizáis un pouco, non sei, falar de debe dun xogador que acaba de decidir un partido entre primeiro e segundo na terceira é un pouco osado, pero quizáis un pouco debe de Antón Guisande ao longo dos anos que tivo de fútbol é precisamente esa última decisión, de facelo todo ben dende o medio do campo e cando chega ese último pase ou esa definición, quizáis aí é onde hai que mellorar un chisquiño. Sí, claro, pero tanto eu como moitos outros grandes xogadores que estarán na terceira e na segunda ref con unhas condicións increíbles e que logo igual esa toma de decisión ao final, esa tranquilidade que teñen outros ou esa habilidade para meter gol, por exemplo,
agora que vexo de vez en cando algún, vexo a comparada que está na primeira ref, todo o que toca é gol, mete todas as fáciles, é o importante, al fin e al cabo é o que te vai diferenciar de estar nunha categoría ou noutra. Pero bueno, todo é mellorable, para eso entrenamos, para eso vou tendo cada vez máis experiencia e para intentar cada vez pois, meter máis goles e tomar mellores decisións. Novo ficaboleiro. Antón. Fame bastante gracia a xogadas dos goles, porque unha das preguntas que chegou ao sticker de preguntas para Antón Guisande foi dun compañero de equipo que preguntaba... Pero di o nome, que non hai fallo. Sí, que logo non sei quen é e me vacila. Di o nome. Unai Peón dicía Bueno. Antón Guisande, por que move as pernas a dobre velocidade que os brazos ao correr? E sí que parece un pouco formiga atómica, Sí, hoxe estivemos falando desa tontería, me decía, no, es que moves as pernas rapidísimo, ¿verdad? E yo, pois menos mal, porque senón a ver como facía. Porque vexo a par, que unha zancada súa son 2 pasos meus, o sea, ojalá ter esa habilidade, pero bueno. Vas como levitando no campo. Decía no chat que parecía que estaba o vídeo a un 25, tío. Nada, deben ser os preparadores, tanto Pablo, Simón como Bruno, que nos poñen as pilas, vamos como motos. Antón, máis de Instagram ou queres seguir falando do Compos? Instagram hai abondo, Eu quería, antes de ir xa máis tema vaciles, en comparación coa tempada, porque ao final se consigues o ascenso este ano co Compostela, van ser 2 ascensos consecutivos e os 2 como campeón, que coa dificultade que ten a terceira, pois é tremendo. A comparación da tempada pasada con esta, ao final a Unión Deportiva Ourense sí que é certo que tiña o obxectivo de ascender, pero creo que a exixencia, o ruido mediático, todo o que xera o Compos é diferente. Entón, ti que xa viviche os 2 anos, como levas? Como é de diferente a tempada con Unión Deportiva Ourense e co Compos cando veñen mal dadas sobre todo? Porque o Compos tamén tivo este ano pois bastantes altibaixos, non? Que seguramente tamén tivo o Ourense o ano pasado. Pois sí, mira, creo que en ambos os dous, a ver, este ano igual máis por o equipo que é, que ven de descender, o Compostela, todo o que ti dis, ambos tiñamos como esa presión como de ser mellores, de gañar, e eso, ao fin e ao cabo, acabate afectando. Sí que no Ourense tivemos algunha racha mala, despois de Navidades, que sí que non dábamos gañado, pero ao final nos recomponimos bastante rápido e logo pois foi todo máis de tirón. Este ano pasou algo similar, de feito moitos aficionados dicen o da segunda volta ao Compostela, que nos costa e cousas así, creo que leva pasando moito tempo, pero bueno. Bueno, é o mesmo que digo, ao fin e ao cabo a presión está aí, para eso nos ficharon, para eso traballamos con un obxectivo, o equipo é o mesmo prácticamente que a primeira volta. Que pasa? Que a primeira volta saíaches todo, pois, gañábamos a veces con accións individuais, xa que hai o que te decía, hai moi bons xogadores, e a volta das Navidades, na segunda volta sí que nos costou máis, a nivel actitudinal eu creo que o equipo xa como que perdía un pouco de confianza, non apretaba tanto, a intención era a mesma e xogamos da mesma maneira, pero a veces é mellor xogar mal, dar pena e gañar 0-1 que xogar ben todos os partidos con esa presión que parece que temos que gañar 5-0 e aquí a xente corre, compite e traballa para os seus obxectivos da mesma maneira que nós. A veces non é tan fácil, pero bueno, ahora creo que con este partido e xa cos anteriores tamén, a pesar da caída co Arteixo, o equipo o vexo ben, ten confianza, xoga mellor, espero que isto se alargue e que consigamos estos 4 partidos que quedan, facelo ben e lograr os puntos.
Teño unha máis, Antón, teño unha máis antes dos vaciles que se me ocurriu así agora de carreiriña. Pensando tamén na tempada que está facendo a Unión Deportiva Ourense, antes na presentación dicía de priorizou os seus estudos tamén, non sei se foi a decisión que che levou a firmar no Compos, pero eu creo que sí que na Unión Deportiva Ourense había interese en que Antón Guisande, penso que daba o nivel de sobra para que Antón Guisande fose importante na segunda federación que a Unión Deportiva Ourense, e mira que tempada están facendo. Non sei, arrepentimento sei que non, porque unha vez que un toma unha decisión ten que ir ata o final con ela, pero non sei, velos aí cuartos, terceiros, ti tamén cando viñeron aí eses baches co Compos, ves o que está facendo tamén os Dragóns e dis, igual se chego a tirar para a segunda federación, que tería sido? A ver, ao fin e al cabo queres, al menos eu como futbolista, quero intentar chegar á máxima categoría posible. Para eso traballas, para eso vas todos os días a entrenar e o teu soño, non? Intentar, se podes chegar á primeira ref, a primeira, se podes chegar á segunda, a segunda. Lóxicamente, sinceramente, alégrome moito por eles, porque son todos uns rapaces increíbles, é un grupo fenomenal, e se están aí é por o traballo grupal que fan. Logo, bueno, individualidades, grandes xogadores que teñen, lóxicamente dalles de sobra para esa categoría, xa o están demostrando. Espero que logren meterse en playoff. O que dis ti, ao fin e al cabo, cunha decisión tomada, creo que nestas categorías hai máis cousas, al menos por a miña parte sí, decidín acabar a carreira, creo que foi o acertado, tampouco vou arrepentirme, simplemente alegrarme por eles, que logren entrar no playoff bueno, listo. Veña, Antón, Compos vai ascender directo e o playoff despois de que ascenda a Compos, pois ir ao Couto a velo. Corta este xeo, veña, corta este xeo aí cos vaciles, veña. Bueno, non todos son vaciles, porque mira, pregunta Xian Fernández, para Antón Guisande, con cantos goles cree que vai a rematar a tempada? O ano pasado foron 10, levas 8? Espero igualalo, la verdad. Tamén, bueno, xa falamos do tema, que como se sentía ver un desplazamento así na terceira federación, tamén preguntaba Xian. E despois, preguntaba tamén, fai o xogador perfecto con características dos teus compañeiros. Claro, isto estaría moi guai se nos fóramos así, pero nos pensamos en facelo ao revés. A ver, como? Como por exemplo, a que non lle deixarías as chaves da tua casa? Pois, a que non? A Roy Granman, madre mía. Pois sí, ese roupame a casa, que va, non, é moi bo chaval. A ver, como queiras o fago, coas virtudes, me vas ti dicindo... Nos preguntamos, rollo das chaves, ese quedou claro. Sí. Chofer, quen non? Maceira, me cajo en diola, pilla por aí 160, Machera... No. Audiencia Nacional. No. Non queremos iso, máis, Antón, a ver. 2 máis e pechamos, un cada un, veña. Veña, que se me pode ocurrir? Claro, o que máis tarda na ducha igual é pa ben en vez de pa mal, pero bueno, o que máis tarda na ducha, o que tarda máis, o que chega tarde a adestrar tamén. A ver, eu sinto moito, pero Maceira, al menos nos entrenamentos, porque nos partidos non o vexo na ducha un puto día, eu non sei de onde sale, vai rapidísimo, debe ser que a súa familia mete caña ou algo, porque non o vexo nunca, pero sin embargo nos entrenos o cabrón queda remoto na auga. Por seguir sendo malos, o máis pesado, ese que estás adestrando e xa che fixo a mesma coña 5 veces e dis, cala xa dunha vez, por favor, para un pouco, tío. Eu creo que desos hai uns cantos. Desos podo me cebar con moitos. Que va, en verdad son todos moi bons rapaces. Sí que teño al lado mía a Armental que me boto unhas risas con el, pero bueno, si non a Aarón tamén, que é bastante cabroncete. máis, Antón, hai por aí algún máis de Instagram? Sí, mira, Marcos Zidane, un grande Antón, quero moito, xa o sabe, encántame que vayan as cousas moi ben. Por que lle chamo Vinicius desde fai 6 anos? Xogaba no Pontevedra B, mesma progresión, diferentes salarios.
Bueno, ten eso de Vinicius. De hecho, dicíame, como que Messi? Isto non teño ni idea. Ti eres Vini. Pero bueno, Un grande claro que caniche, te un digo, grande. cada un, pois, eso, por unhas virtudes ou outras, ou un tema da velocidade, ou do conducir coa zurda, ou tal, pois, este ano son Pedrito. Son Pedro e xa está. Ao Tes, fío diso, tes un aire na cara, Sí, debe ser. ao fío diso, outro do vestiario, Diego Zal, con quen Joder, prefires que o comparemos? Dembélé ou Pedrito? Toda a entrevista con Dembélé aí e está. Pedrito. Nah, este ano son Pedrito, pois Pedrito, toca. Javi Pereira, que pon, dicía... No, aí se pode desbloquearlo, se queredes. No, que bo, é bo. Pon, falade con Antón que Antón é unha guiso guisada. Bueno, nada, Javi vai comigo en clase. Bueno, Hugo Rodri tamén, Diego Fernández, bueno, hai uns cantos personaxes. E nada, o que che dixen do apellido, pois poucas neuronas e moitas ganas de tocar os collóns, entonces nada. Collen calquer cousa para vacilar, pero nada. Hai un que ten que preguntar a tanto a Guisande como ao seguinte prota, Diego Lamas. Que tal o pasaba Antón no coche Vigo-Pontevedra? Va, moi ben. En todos os coches que tiven de Coche Vigo o pasei moi ben, a verdad, non teño queixa con ningún. Disfrutei moitísimo con todos os compañeiros que tiven. Non teño máis. Non tes máis. Non teño máis. A última pola miña parte, teu pai, que foi xogador do Pontevedra, e a parte dos vós, ensinanza seguro que unha chea deles, canto de diferente Antón Guisande como xogador do que era seu pai? Pois mira, Seguro, para empezar, o sea, puxoche vídeos desto do mítico de mira, así xogaba eu, así xogaba eu. Algún sí, ¿no? que va, desa época xa non quedan que meu pai xa ten unha edad. Algún me ensinaron por aí de feito contra Ourense, díxome, me cago un día, la vaya vídeo colleche que un por encima ese o perdín. pero bueno, creo que era un perfil similar, igual tiña máis carácter e máis velocidade, igual era máis decidido de cara a gol, pero claro, es que son outras épocas, tampouco vin xogar, tampouco hai tantos vídeos como para comparar. Claro, polo que me dicen amigos seus compañeiros, incluso el mesmo, pois nada, pois igual era Messi tamén. Era Pues, Dembélé. pero Cántanos Pedrito que... originario. todos sí que nos parecemos bastante. Mesmo onte na Lomba xa me decían, mira que o teu pai xogou aquí, non nos jodas, pois vale, veña. Pues jodíchelos de carallo. Yo, sempre, Canto nos queda da carreira? Fisio, verdad? Que xa preguntamos Sí. antes. Fisio, canto nos queda para rematar? Veña. Nada, un mes. Espero que nun mes acabe todo, a carreira, o fútbol, todo, poder ir de vacacións que que vai sendo hora xa. E Poano segunda federación. Home, espero que sí. Pois Antón, un placer, moitísimas grazas por estar aquí connosco, parabéns por eses dous golazos, e a mellor das sortes no que resta, e o dito, moitísimas grazas e unha aperta moi forte, vale? A vos, como sempre. Veña, un abrazo. Graciñas. Sí, señor, Antón Guisande, don Antón Guisande. Cantos puntos lle quedan a Maceira no carné, dixo algún por aí. Creo que se arrepentivo en canto dixo o da velocidade. Temos o ximnasio, Antón, temos aí a Antón Guisande como xogador exalta da xornada e agora temos que comer proteína e non hai alimento máis proteico que os ovos e os mellores ovos do mundo, xa sabedes, son el huevo de la abuela. No día, no Carrefour, en la huevería en Melide, en na meirande parte da hostelería galega, el huevo de la abuela patrocina o Bazo da xornada. Bueno, creo que se falamos de o equipo de moda, temos que falar do dianteiro máis en forma da categoría. 9 goles nas últimas 6 jornadas,
6 nos últimos 2 partidos, só entra aquí, en Figo Bola, se marca 4, como fixa a tempada pasada en Barraña, e voltou a facer en 40 minutos en Ponte dos Brozos o sábado no Atlético Arteixo 5, Barco 1, son 12 na tempada, está 3 dos bichichos e o equipo está terceiro na clasificación no equipo de moda do fútbol das celebracións. Adri Otero, que tal? Boas noites. Vale, boas noites. Que che parece a presentación? Valora a presentación primeiro, antes de nada. Non, ben, está ben, pero dianteiro de moda non. Dianteiro a secas. Quen é o dianteiro de moda, entón? Serán outros, non? Eu non. Antón. Bueno, tes algo aí apuntado a Ulló xa, creo que hai que dicir, antes de nada. A ver, o primeiro que dixo, pasa que, a ver, Agulló o primeiro que dixo foi mercade un sacacorchos para sacarlle as palabras a Adri Otero, pero eu, facendo, antes Antón mencionaba a entrevista do ano pasado despois deles 4 goles en Barraña, falache bastante, quero dicir, o de poucas palabras eu creo que xa está como no imaginario, pero non é tan así, ¿no? Hablo lo justo y necesario. Ya le dije hoy en el vestuario, estate en el chat y estate conectado que te unimos, para que hables tú. No, estaría ben. Que pasa? Claro, que quedamos ata as 12, quedamos para o after, case, se mete Agulló que miña nai, ese sí que fala. Ese fala por ti e por case todo o vestiario. Ese sí, podemos estar aquí ata mañá. Oye, que vaya segunda volta. O ano pasado, cando falamos, era unha vitoria importantísima en Barraña despois dos 4 goles porque o inicio non fora bo. Coido que o inicio deste ano pode ter similitudes co do ano pasado, pero é que esta segunda volta é histórica no Atlético Arteixo, é de récord prácticamente. Sí, a ver, el inicio sería parecido, quizás un poco peor el año pasado, pero bueno, este tampoco es que fuese para tirar cohetes. Al final yo creo que la situación en la que estamos la marca la última racha que llevamos, que es bastante larga y bueno, llevamos 2 meses y medio, casi 3, puntuando y el 80% ganando. Entonces al final eso te coloca donde estamos. Pero bueno, el inicio fue parecido. Con Rojo onte en Riazor, no Fabril Deportivo Orense, eu lle dicía algo así como, joe, co que os gusta celebrar non sei como non vos destes conta que gañando celebrase todo máis, non? Sí, a ver, este ano a verdade é que, bueno, xa tiñamos o ano pasado a Agulló, pero este ano xuntouse algún máis como Lamas e bueno, José quizáis que tamén é de mecha corta, líanse entre eles e ao final lían a todo Dios, pero sí, o que ti diste, se empezásemos gañando desde o inicio, igual seríamos hasta no marca. Porque últimamente mi madre. Buah, pásame unha cousa, se non miro pa cámara, el pecho os ollos, tes a mesma voz que Rubén de la Barrera, Pero igual. Mira, suscribiuse Fergordo e puxo, hostia, meteulle a Tagomina para a entrevista. Sí. Levo todos os días gomina. É un pouco así o vestiario, non? O que estamos vindo agora no chat é un pouco así constante, pero sen estar en directo, é dicir, unha tras outra. Sí, estamos todo o día de coñas, a verdade. Al principio del año nos decía, pues sí, tenéis que estar 5 minutos antes en el campo, todos cambiados, tal, o 5 o 10 minutos. Salimos en punto, ahora mismo salimos en punto, hay 5. Estamos todo el día de carallada. O sea, alguno llega 5 minutos antes, empieza a cambiar y aún se pone ahí del aire. Pero es lo que dices. Al final nos llevamos todos muy bien y estamos a coñas todo el día. A ver, é o que ten despois de que vayan tan ben as cousas. É como Sneijder, que saía antes das finais de Champions e tal, e ialle ben. Entón, claro, unha vez que saiu o primeiro día e se folle ben, pois logo xa saía todos. Pois vos igual. Vitorias foron moitas, churrascos cantos, porque houve un par deles tamén. Non tantos, Non tantos. Non te creas, non tantos. Non te creas. De feito, fixemos outro día me parece que hasta fixemos para facer o vídeo este idea do noso porteiro, pero non levaremos moitos. O ano pasado en Barraña non levache balón despois dos 4 goles. Este ano en Ponte dos Brozos houbo balón, non hai balón, non? Que va, tampouco. Tan caros, joder. Tan caros, e máis en Arteixo. Pero 4 en 45 minutos e pa un balonciño, ainda que sexa de chaveiro ou algo pequeniño. Solo me levei o ano pasado no último partido contra Sarriana, porque era o último partido. Non facía falta para o luns, para o adestramento.
Imos ler un pouco... Dalle Antón, e No, despois lemos o chat. o que sí que está claro que o ano pasado foron 40 en 50, este ano 40, o sea, 4 en 50, 4 en 40, o ano que ven serán 4 en 30. A ver se xogo ano tamén. No, que va. No, hombre, no. Non será que non xogue, pero que va. No. Son días que ao final parece que foron os primeiros 4 goles que toquei en todo o partido e, bueno, entrou o primeiro e despois entrou o segundo e despois xa entran todos. Casi non meto o quinto bueno, de casualidade na segunda parte, pero son días que ao final estás coa confianza, entrache o primeiro e o que digo, cada balón que tocas parece que se converte en perigo, pero bueno. Son días, pero foron mellores goles que os 4 de Barraña do ano pasado, que foran 2 empurradas e 2 de cabeza. O sea, mira, aparte foron tan rápidos que a cámara do enxogo non chegou os 2 primeiros. Ti sabías iso? Sí, me lo contaron al acabar el partido, que no sé quién le entraba el cámara o algo así, no sé a quién le preguntó en la puerta y le dijeron algo como que llegas tarde, que llevamos 2-0 y se lo tomó a coñas y cuando miró el marcador dijo, hostia, que el cabrón tenía razón. Pero sí, es que el primero no sé ni si pasaría un minuto, por aí andaría. Sí, empezou o partido, pero que xa o cantara na radio. Pero mira, por exemplo, o terceiro teu, que de vaselina, é un golazo. Non é de empurrar sí, como os de Barraña. No, creo que aunque pode considerarse un bo gol, parece que é o primeiro, porque ao final sí que lle pego desde fora do área, métolle unha boa volea, pode ir aí ou pode ir á piscina do lado, pero entrou por aí, entonces ese sí que é jodido. Despois, bueno, o segundo entra por aí, o terceiro xa o porteiro está adiantado, é a única solución que ten. O cuarto, bueno, toquei un pouco e acabou entrando. Imos ler un poquinho o chat que anda por aquí medio vestiario. O Bazo Siker xa está ensinando as copas, di por aí tamén Lamas. Que fai este tipo aquí e non está metendo un gol, dixo Jatalim. Hugo García mete máis do que fala. Hugo dalle un caramelo para que espabile. Que marca de gomina usas, dixo Marcos ayer? Ese chaval. Voz central agora, Sí, es el comodín en el vestuario. Para todo, ¿no? Juega de todo el tío. La verdad es que cumple en todos lados. Pero es un pesado. Es un coñero todo el rato. Tamén, mira, aquí Agulló creou conta de Twitch, o seu usuario é Agullazo Prime, e dixo, grande Fergordo pagando Prime. Añádelo. A ver, que se quere que se una aí a chamada de Discord, non temos problemas. No, estarán bolas en casa, que si no, bien que se unían. No, está co taparrabos de Posi, exactamente, está co taparrabos de Posi. Que marca era? Loto, ¿no? Sí, los del Depor, Loto. Ai, que boa foi aquela historia. Gordo eu, gordo ti, e pola noite que tal xoga Marcos que debutou fora da casa? Tampouco lle botes tantas flores que ainda se vai creer que é bo e todo. Vai jodervos todas as primas da plantilla cos 4 goles de onte. Non hai prima por gol, non? Vai. Claro. A ver se hai prima por playoff. Por gol, no. Outro día estamos aí rascando, a ver se conseguimos. Coido que xa sabes a historia que estaba Berokis outro día, entrevistou o presidente e estaba vendendo entradas, poñendo música tamén na cantina, non sei que primas ni que primas. A mí non me fales de primas. Estades aí negociando, non? Sí, estamos aí. Tira de floja. A ver pa onde cae. Pois pa dentro, como no campo. Bueno, no. Xa está farto de nós e do chat, o sea, quere marchar xa, Adri, xa non quere máis. No, es que ya estoy viendo lo que van a poner por el chat, entonces ya me los veo venir. Dalle, Antón, dalle. No, eso, no playoff que, porque ides a xogar playoff, eu creo que está claro que o Atlético Arteixo non vai a caer despois de 28 puntos dos últimos 30. Bueno, a ver, espero que sí. Temos todo a noso favor, pero bueno, está todo moi asustado todavía. Así que nós temos aí ese pequeno colchón, pero bueno, se dá esa casualidade de que palmamos os 4 e de repente os que están debaixo gañan 2 ou 3, pois igual quedamos fora. Pero bueno, sí, o esperado é que intentemos xogalo e se xogamos, pois iremos a por todas. O club estará rezando de que non subamos, pero nos vamos a xogar a ascender. Sin seguro.
Ainda falábamos hoxe no entreno, que se xogábamos playoff, que seguramente hasta chegásemos á final, porque como nos suda todo ahora mismo, pues, xogamos con liberdade, con confianza e tranquilamente pues, podemos chegar á final, pero bueno, non sei, primeiro hai que xogalo, despois xa vamos vendo. A ver, tocar xa toca, non? O sea, ti nesta segunda etapa son 4 anos xa no Arteixo, coido que foi sexto, séptimo, ano pasado 14º. Home, os 2 primeiros anos dende a túa volta estivestes moi preto do playoff, este ano toca. Mais, o que ti dis, non? Que xa a inercia é de que entra todo, de que gañades no Vero Boquete, de que Jambao parece que non para de reflectirse aí 1000 veces a canción esa, que xa vai saltar o copyright, parece desa selección española. É o ano, toca. Sí, a ver, ao final é o que estamos falando estas últimas semanas no vestuario, tanto Posi como xogadores. É un ano no que, que temos que intentalo, que ao final seguramente algúns de nós non volvamos ter esta oportunidade, temos que aproveitalo ao máximo. Eu, o máis cerca que tuve de xogar un playoff foi no Villalbés, que non lo sacaron no Couto no último partido. Pero bueno, os últimos anos no Arteixo sí que quizáis, pues bueno, a clasificación pode dicir, bueno, están aí a 2 postos, quedaron a 2 postos do playoff, pero a realidade é que non os pisamos en todo o ano. Entonces, este ano sí, joder, levamos eso, quizás un mes aí metidos na pelexa, ahora mismo 2-3 semanas casi consecutivas de terceiros, pues bueno, ahora sí que estamos falando de cosa seria, quedando 4 partidos, pois sí que podemos aspirar e sí que é bonito xogar, sobre todo para a xente de Arteixo, para a xente nova que, como decía, o mellor non volver ter esta oportunidade de que a nivel individual é bonito xogar un playoff porque, bueno, de cara aos próximos anos, pois chama máis un xogador que conseguise xogar un playoff ou que conseguise xogar un equipo que optou a iso. Dixo yo que estaba no baño, por certo, que non lle viña ben agora mesmo. No, pasa o día no baño. Non xa. Hai un antes de cada partido, sí. Senta aí no trono. Non sei quen atura máis agullose, tío, Posi, porque creo que Posi tamén lle chega aturando a él e a algún outro do vestiario. Aparte un perfil novo así de adestrador, este ano ten que estar flipando. Sí. O sea, al principio yo creo que flipaba bastante con él. De hecho, es un jugador que hasta lo dice él juega los fines de semana. Por semana, bueno, está ahí, entrena un poquito y listo, pero ¿qué va? Es un tío de 10 y al final hay que conocerlo, hay que saber llevarlo. Pero lo que dices tú, al final un entrenador nuevo, pues los primeros días, las primeras semanas, los primeros meses flipa con él porque dice, este tío cómo es capaz de competir de esta forma, jugar donde jugó y estar así de cara ya toda la semana, los fines de semana, antes del partido, pero bueno, después compite y es de los mejores. Hay que quererlo así, no queda otra. Antón. En esta xeira de resultados, claro, que o que dicía antes, 28 de 30, pero gañando en Santiago no Verboquete, gañando no Candocia, na Lomba porque vos empata un gol dende a frontal que toca un defensa, vai para dentro no 96. Senón, é que é algo histórico. Sí, que fallei unha no último minuto. Bueno, e a que saca Chema tamén, que é algo tremendo. Sí, a ver, non sabría dicir o por qué, pero bueno, se quizáis hai que dicir algo, eu creo que estamos sabendo levar os momentos máis complicados dos partidos de mellor forma. Al final, sí que en todos os partidos, ou en casi todos, hai fases durante o xogo onde o rival te somete, onde tens que defender un pouquinho máis xuntos, sacrificarse un pouco máis a nivel defensivo e non un pouco rascarse as bolas e deixar a ver se eles a perden e bueno, a partir de aí atacar. Entonces, bueno, por exemplo, en Somozas 70% do partido estábamos reventados, porque creo que era a semana onde tiñamos 3 partidos, estábamos reventados e defendemos 70% do partido. Metimos unha e bueno, seguimos defendendo. O día do Compos un pouco parecido, na primeira metade supemos defender e a partir de aí collémonos ao espacio e bueno, fixémoslle dano e despois seguimos defendendo outro rato. Outro pero bueno, sí, ao final
somos un equipo, ao final que queremos xogar, no? Que queremos intentar ter o dominio do xogo, un pouco que tratamos de entrenar durante o inicio da tempada, pero sí que últimamente, sobre todo estes últimos meses, sabemos ter ou empregar outras facetas, no? Como é o defender un pouco máis plegados, quizás que non te veñen tan altos, pois pegarlle un hostia para arriba que corran os de arriba, porque non queda outra, se veñen altos por espacio a espalda. Entonces, bueno, estános salindo ben. De momento estános salindo ben. Ten armas diferentes o Arteixo este ano. Dixo Agullazo Prime, as únicas primas que hai son as de Risco, e tamén pediu Pablo que sacaras a Leo. Leo é ese can tan famoso, non? Que tes por aí a veces. Sí, Leo está dormindo xa. Leo está na cama, pero sí é o can. No, primas non creo que haxe moito. O ano pasado nesa entrevista tamén falábamos dos goles. Aquel ano, o sea, era a primeira volta, levaba 7, acabache con 16, que non está nada mal. Creo que o teu ano máis goleador, polo menos en etapas senior, se la preferente.com non está errada, o ano pasado fixeche récord. Na terceira sí. Na preferente había metido algo máis. Pero sí, na terceira sí. Este ano levas 12. Son 4 máis. Fran López empatado contigo e con Pablo Trigo, a 2 de Maceira, 3 de Adri Rodríguez. Nin o Pichichi nin o teu maior rexistro na terceira están lonxe. Volves a Barraña a fin de semana que ven. Vas poñer cifra, non vas poñer cifra, nada, non? No. Eu non penso nesa, é verdade. E menos despois de... A ver, é que fai 2 meses levaba 5 goles, sabes? O primeiro gol que metín foi co Compos na primeira volta. Non penso neso. Ao final, ahora mismo... estou nun bon momento onde están entrando e, bueno, oxalá siguen entrando, pero non penso neso. Al final, se teñen que chegar, que cheguen e listo. O importante é xogar o playoff. Antón, temos aí cousiñas por Instagram tamén, non? Que ademais do chat revolucionado tamén deixaron algunha por Instagram, así que veña, dalle. Adrián Rama, ¿por qué te llaman vinagre? Porque hablo poco, joder. Hablo poco y las preguntas las respondo rápido y concisas. Oliver... Vinagre sí que ser. De porteiro de dianteiro, como é máis vinagre? De porteiro de dianteiro. Yo lo conocí de portero y estaba bastante loco. Y era bastante vinagre, que de hecho si le furaba se enfadaba. Pero de jugador no llegué a conocerlo, menos mal. Porta Santa. Oliver Moar, ¿qué faría Otero se ascendedes? Pues, como a todos os que están aquí, marchar, porque non sei o que pasará. Non sei o que pasará co clube e con nós, non sei. Dixo Marcos ayer no chat que se ascendedes co Llamancio, o club. Sí, seguro que sí. Home, preto quédalle, joder. Amancio non creo, pero outra persoa allí con algo de poder debería se ascendernos, senón mi madre. Non sei que vai pasar. Ou vendame la plaza, non sei. Collémolo nós, entón. Non creo que teñamos tantos cartos, Bueno, pero... E sobre todo, xa non por iso, senón por aguantar a Gulló. Nos ayuda a Gulló a buscar el dinero. Eso non te preocupes. Por certo, Tiene mucha mano. Que me parece histórico isto que puxo Fer Gordo polo chat, que o ano pasado regalaronlle un ovazo polo amigo invisible. Sí. De hecho fue él. Me regaló un huevo de Porispan con mi camiseta pintada. Sí, señor. Tonterías del amigo invisible. Pa nós o patrocinio este xa lle podemos pedir 50 euriños máis ao modo de la abuela co vazo de Adri Otero, joder. Non temos primas tampouco, non. El año pasado, el lunes llegaba al vestuario y me decían todos, ¿qué? Ya tienes los huevos. Si pensaban que iba a mandar, no sé. Me ibas a regalar 4 docenas de huevos o algo así, no sé. Estaría ben, Maxi Lebrán os da Sarriana tamén está pendente de que lle manden a decena, que el huevo de la abuela son en decenas de ovos, pero aínda non mandaron. Hai que falar cos irmáns Casala, entón, para que envíen ovos, tío. Non temos ese poder, Non temos ese poder aínda. Máis de Instagram. Braisito98, para Otero, ¿por qué engañas todos los anos a final de tempada? Os centrales vais a un nivel. Non hai coña. Eu que sei. Non sei por qué, pero sempre ao final de tempada acabo metendo algún gol máis e estou un millón forma, non sei. Xogas mellor co calor que co frío.
Bueno, non sei. Eu creo que ao final, ao inicio de temporada sempre o que tamén todos os equipos, os dianteiros pídenlle goles e bueno, ao final eu creo que quizás mentalmente sí que costa un pouco máis, non? A mellor vas na terceira xornada e pensas, oi, que ainda non metes xo, eres dianteiro. Non sei se é por eso ou por outra cosa, pero bueno, sempre acabo ben as tempadas. Vou a crear hype e vou a decir que vou a deixar de Josevia para o final. É a mellor, esa é a mellor. Para Xa que vaya lín eu é a Ruchi xa mellor. na cabeza, sí. Espero cualquier cosa. Lamas, Otero P, puntos suspensivos, presidente. ¿Algo que objetar? Tan siempre. No. Bueno, una frase que dicen todos. Cada vez que llega alguien dicen su nombre y tal. A todo el mundo, no a mí. Es el Agulló que montó esa frase y cada vez que alguien grita por la grada, tal, todo Dios se queda riendo. Pero bueno, el chiste. ¿Qué opinas da pescadeira de Torrente? Pescadilla Chipirones. Ese es el Lamas, ¿no? Sí, teño varias de Lamas, sí, temos. Ese también se tendría que unir y hacer aquí una imitación de Torrente. Creo que está con luz vermella, ¿no? Sí. Estamos a veces en las charlas y el tío se pone a imitar a Torrente, a gritar pescadilla. Se empieza a reír la gente. Te juro que lo imita genial, ¿eh? Pero genial. Te partes el culo. De hecho, fuimos un día a ver allí la Champions, no sé a dónde fue, aquí a un bar, en Arteixo. Y bueno, acabó el partido y cogió el tío y dijo, vamos a poner aquí un poco de Torrente. Y se puso allí en la tele del bar, puso el Torrente. Esta non entendí moito, pero supoño que saberás o contexto. Que che decía Lamas no partido do outro día? Pescadilla, supoño, ¿no? No, el tío cada vez que metí el primero, me gritó en el banquillo y me dijo, otro. Metí el segundo, me volví a gritar, otro. Metí el tercero, otro. Y llega el descanso y me dice, ¿qué? Después del quinto, ¿no? Y yo, vete a por culo de en paz. Aparte me llamaba todo serio el tío. Yo pensando que quería algo serio. Mira, dixeche que tiña que entrar Agulló, que tiña que entrar Lamas. Marcos ayer, que debe sentirse un pouco con envexa, dixo, por unir teríamos que unirnos todos, que os facemos trending topic. Se hai playoff ou se hai ascenso ou cando sexas, xuntamos un bo bazo, pero todos xuntos, todo Arteixo xuntos, e montamos algo aí. Si hai playoff, no te vengas arriba. Si hay playoff, nos unimos todos. Veña, cogemos un día y ponemos ahí la cámara en el vestuario. 100%, veña, feito. Vais a tener el top de visitas. Oxalá. O reel do outro día é o vídeo máis visto, ¿no? En TikTok e en Instagram da historia de máis de 50.000 visualizacións en Instagram. O Gambao e o de Agulló lévanos a Sanxenxo, que tamén non sei se vos levou ou non, pero... Pues si ves el de la cuenta del Arteixo, donde salen los coleguitas en fardahuevos pidiendo lunes piscina, te cagas de las visualizaciones que tiene. Hay que facer OnlyFans. Alguno piensa en hacer un calendario del equipo, imagínate. Dicen, nos forramos, siempre sí. Sal tú en fardahuevos, que yo no salgo. Veña, que queda? De Josevia, non? Xa está, okay. Quedan tres, 4 máis ben. Freddy a secas. Adri, cando xogaches en Moaña non entrou ningún. Debeute inspirar para onte Noraboa. Non sei que no partido contra... Moaña non. Contra Londres. É verdade. Coa Londres tive tres, sobre todo unha bastante clara, e outras dúas así máis ou menos non quixeron entrar. Fomos para casa de Valeiro. Agulló. Pregunta a Otero si estaría dispuesto a cambiarme a posición algún día no campo. Yo no, pero los entrenadores fijo. No es la primera vez que juego con él al lado, ¿eh? O sea, tengo ahí un muro al lado y aparte de esquivar a los centrales, tengo que esquivarlo a él también, ¿sabes? Andan balones y yo corro a la peinada de él. Pero sí, no es la primera vez que juego delantero. Te digo yo que acabaría arriba en la tabla. Chichi, espero que no, pero arriba sí. Josevia, ¿estás preparado para despedida de solteiro? No, la verdad que no. Solo tiemblo de que no nos coincida si ojalá jugamos el playoff, que no, bueno, entiendo que no va a coincidir, pero bueno,
creo que andan ahí en dudas de cuándo hacerla. Pero bueno, no estoy preparado porque estos son unos cabronazos. Y sabiendo quién va a ir, que seguramente vaya, pues la van a liar por todos lados. Bueno, Yo parabéns, con lo cortado que soy. Parabéns polo casamento. Gracias. En julio. A ver si llegamos con un ascenso ahí. Sí, señor. En xullo boa época. Para casar en xeral é boa época. Sí, no, cuadro bien, que si llegase en junio, a ver qué hacía. Bueno. Porque iba para el playoff, te lo digo yo. Cuadro bien. Pediu Lamas unha foto, pero non a descarguei. Así que vou na descargar mentres. Igual se vos quita agora a imaxe de Otero e de Antón mentres a descargo. Por ir contestando a que xa en modo podcast, así como se fose isto a voz de Gran Hermano, sempre facemos a clásica que por coñecer un chesquiño máis xa contestacho ano pasado, que é a que te dedicas fora do campo de fútbol, pero sei que ves do curso adestrador, así que por actualizarnos un pouco como vai ese tema de curso adestrador presidente, que tamén a contestacho ano pasado, se cambiou algo a túa visión que che gustaría ser nun futuro? A ver, nun futuro gustaríame entrenar, pero bueno, de momento no, tampoco tengo aspiración de entrenar senior ni nada parecido. Sí que pica más un pouco a espiña de poder adestrar un equipo pois da base que teña algo de categoría, pero bueno, pouco a pouco, todo empezando e xa chegará se ten que chegar. Presidente no, de momento no. A non ser que se meta Agulló, pois eu voulle de vocal. Non lle vou nin de vicepresidente nin de tesorero, vou de vocal. De dar fe, simplemente. Voy con él a las comidas y ayudalle un pouco. Jatalín preguntou que onde vas de lúa de mel. A xente quere saberlo todo, macho. Pues si te digo la verdad, ni la cogimos aún, pero bueno. Estamos aí barajando diferentes. La resposta fora, se te digo a verdad, non sei, esas cousas as leva ela. Sí. A punto. La verdad é que estou esperando que decida ela para colleros. Esta é a foto que dicía Lamas. Como llamó la inteligencia artificial. Mira Tomé aí como sae. Está sí, ben, de Tomé. Está ben aí, Clark Kent, tes un aire tamén. Aí a funciona moito, pero cuidado. E por encima foi hoy. La madre que lo parió. Está ben, sí, no sé por qué me llaman Superman, non sei. Home, ollos azuis, ¿no? Clark Kent tamén os tiña. Será por la gomina. Qué pena. Pode ser. Adri, moitísimas grazas por pasarte por aquí de novo por Fica coa bola. A seguinte non sei se será outra vez con 4 goles ou non, pero se volve a ser con 4 goles serán boas novas para ti e por Teixo. Así que nada, mellor das sortes para o que resta e o dito, se hai playoff, todo vestiario con Fica coa bola. Vale. Moitas gracias. A ti ver se non é con 4 goles, a ver se con algún menos, que non todos os días é festa. Graciñas, unha aperta forte. Un abrazo. Perdeu o Xetafe, o Celta continúa sexto, correcto. Gañou o Levante con gol de Carlos Espí. Cuidado con ese, Se non ficha Fede Viñas no Celta, que fiche Carlos Espí, porque miña nai, vai. Carlos Espí vai quitar o Mundial a Borja Iglesias este paso. Cuidado, Bueno, Antón Guisande por 2, aí no extremo esquerdo, xogador de salta da xornada, e Adri Otero, protagonista do bazo da xornada despois deses 4 goles e o recital que acaba de dar entrevistado aquí en Fica coa bola. Imos coa portería, tivemos dúbidas, porque puido entrar, por exemplo, Fernando Envalle, non? Que fixo un partidazo coa Sarriana nas Eiroas, levou o derbi a Sarriana pola mínima, pero finalmente decantámonos por outro prota da Sarriana e iso deixou a porta libre, a porta para Alex Santomé, que curiosamente, Antón, estréase esta tempada no 11 galego. No, esta tempada anterior, non? Agora volveu a soar fatal. É mellor sen cascos, pasa que sen cascos igual non me escoitas. Esta tempada anterior, non? Dende 11.64, o sea que imagínate cantas tempadas leva Santomé sen entrar. Escoitas. No, sí, a ver. Mal, sí. No, pues ya estás en nada, Está como libre albedrío. O predeterminado. No, te quiere marcho, No. Ahí, ese. Ahora, a ver. Ahora mellor. Hola. Agora mellor. Agora moito mellor. Pois gañou o Vilalbés e Alex Santomé, un dos mellores porteros da terceira, que inxustamente non entrou ano pasado en Fica coa bola, tampouco esta tempada, pero
estréase despois dun partido que gañou o Racing Vilalbés 2-0 co Xuventude de Cambados. Especial parte camisola dereita de da Maque, sí. xornada retro Maque, espectacular, Espectacular, Agora vai perfecto o micro, só falta que diga cousas con xeito, dixo. Hai cousas que non se poden cambiar, non. Foi 2-0 gañou o Vilalbés, que pode parecer un partido clásico, non? Así de na Madalena, deses resultados de non encaixar do equipo de Juan Rodríguez, pero houve algo de polémica, Antón. Vou poñer de fondo as accións na Magdalena das que destacamos, evidentemente, sobre todo este penalti que para Alex Santomé, pero houve algo de polémica. Sí, bueno, sobre todo, a ver, o penalti que en principio este penalti é o que menos é para o Cambados, porque hai outra xogada na que sí que reclama o equipo de Pénjamo un penalti que semella máis claro, tamén nesta xogada que o 1-0, onde participa Santomé saindo dende atrás, o gol que vai a ser de Pablo Trigo, hai que tirar liñas, non se vai a ver, porque non se ve na cámara, se tapa o lateral dereito do Cambados ou non, esa acción, que sube o marcador, que o primeiro gol do partido tanto de Pablo Trigo, eu creo que pode ser legal, pero non o sei. A ver, coas imaxes que temos o 2, aparte a regra mítica de que o primeiro que levanta a man é o que racha o fora de xogo, parece que o lateral do Cambados está en fora de xogo, pero non o sei. Tampouco temos imaxes do outro penalti que reclama o Cambados. Non. Este é o segundo gol de Pablo Trigo, xa na segunda metade, no rexeite do penalti, nun partido que deixa o Racing Vilalbés en zona de playoff, na parte alta. Quinto clasificado, de novo entre o equipo de Juan Rodríguez nesa zona de playoff con 46 puntos, empatado con Somozas, e o Cambados está apaixoante o tema Cambados Silva, Pois sí, a verdade que sí, porque ademais o Alondras que lle empatou con ese gol de Aitor Aspas o Silva nos últimos minutos, a verdade que sí que está apaixonante, sobre todo porque coa vitoria da Sarriana agora mesmo a estas horas da noite de luns non habería arrastre, así que só descenderían 3, cuidadiño. Dixo Catalín, Anxo como vai estar o lateral en fora de xogo, entendeuse perfectamente, creo que rompe o lateral do Cambados o fora de xogo de Pablo Trigo. Sí, eu creo que tamén, que é o lateral. Pero bueno, son imaxes que non as vemos rectas, quero dicir, non o sei. Entendo a reclamación do Cambados. Medialevo, Arousa e o Cambados encaixaron os mesmos goles, 33, numerín redondo. Xa nos mollamos a semana pasada con como ian quedar os playoffs. Para ti, bo resultado do Boiro, que despois comentaremos, porque dixeche que entraba o Boiro. E claro, nos vimos de falar con Adri Otero, dixen que se metía o barco. Ao final, quen adianta o barco nesa posición de playoff é o Racing Vilalbés despois desta vitoria contra o Cambados. Volve ao camiño da vitoria o equipo de Juan Rodríguez e ollo coa xeira do Somozas, que empatou co Viveiro, un partido que foi gañando ata segundo tempo, mediado segundo tempo, pero leva 4 sen gañar o equipo de Stili, Barco, Estradense que gañou co gol de Pedrosa, estás apretando aínda máis esa cuarta e quinta posición. Sí, bueno, que vai ser unha tolemia ata final, porque con 46 o Céltica quizáis non entra, Di Medialevo. Eu xa o dixen toda a semana pasada, polo tanto... Repite o clip. Ademais, non repito nada. Ademais van e perden nos carrís, quero dicir. Sí, por eso, o Celtic ese corte, quedan 12 puntos en xogo, está a 6, moi difícil. O Polvorín está a 5, bueno, teñen que pasar moitas cousas, ten que gañar todo e que piquen moitos os que están aí entre medias, pero hai moitos enfrontamentos directos. Eu manteño os meus pronósticos da semana pasada, tendo en conta que pois todos gañaron. Home, claro que os mantés, e que agora xa están subidos a todas as redes sociais habidas e por haber, xa non podes cambiar, é o que hai. Pode cambiar perfectamente, pero vamos, que despois de que gañaran todos... Pois Santomé, que se estrella esta tempada no 11 galego 145, imos coa liña defensiva, 3 centrais, bueno, en realidad 2 centrais e un lateral esquerdo xogando de central esquerdo. Central dereito xoga un que lle chaman comandante, que lle chaman Rudiger, ¿no? Imos a preferente sur, Adri Martínez do Atlético Arnoia, que venceu, antes li unha mensaxe, podo desvelala? Túa, polo grupo, dixeche. Bueno, pero cuidado que iso foi antes de poñer as repeticións, Vale. Teño outro punto de vista, si, pode ser, tira a mensaxe perfectamente. A mensaxe foi, vaya atraco que lle perpetraron o pemento mecánico. No, ao revés, que perpetrou o pemento mecánico nas laxes. Vista a repetición, di que non tanto, pero imos ver, porque o Atlético Arnoia, fotos de Chus Begue,
gañou nas Laxes 1-2 e marcou un auténtico golazo Adri Martínez, o ex do Berín. Temos aí un pouco o resumo do partido. Antón sabía que ia pasar esta fin de semana. Antón é un crack, capitán a posteriori, ou mirando calendarios, camisetón. Sí, dende logo, camiseta do Arnoia é unha barbaridade. Antón é a persoa que dixo aquí no 11 galego da xornada: o Compos non lle vanlle sobrar 5 xornadas para ascende non sei que día de abril, e a semana seguinte dixo: o Arousa vai pelexar ata o final co Compos por ascenso. Porque pasou algo que entre unha semana e outra foi un partido a Lomba e vin xogar a Arousa. Dicía que o Compos estaba convencido de que ascendería a semana que ven contra Montañeiros, non vai a pasar, pero bueno, é o que hai, Eso é pasado, estamos no presente e o presente que acertei todos os resultados esta semana. Vale, pois nada. Imos ver entón o resumo do Beluso Arnoia, cortado por Antón Vieites Porto, que ademais meteulle repeticións aí, así que veña, contanos. Esta é a recuperación, gol, o 0-1. É un golazo. De Rudiger. Aí está. Cuidado. Central goleador, Agora ben. Alto. Esto que? Non hai falta na vida. Hai un brazo en directo, aí, bueno. En directo. Pareceme falta. Na repetición esta que imos a ver, non me parece nada. A ver, hai un brazo, pero toca o balón abaixo, non? Non sei. Sí. E despois, no 90, con empate no marcador... Perdón, por volver á falta. Se apita, pitouna, está moi preto colexiado, e se non, pois non. Quero dicir, que parece unha obviedade o que estou dicindo, despois Jadalín vai dicir, pero Anxo non sei que, No, a ver, en serio, o sea, creo que se apita el que está moi preto, pois aos do Arnoia cómena, e se non apita, pois tampouco que o Beluso poida reclamar un roubo histórico, non? Non me dá esa sensación. Sí. No, eu o que digo é que nesta repe non me parece tanto como ao principio. Home, pero bueno, a cámara lenta. Fixen unha foto, Antón, sin querer en Riazor. Xa me contou que vos desvirtualizastes. Este é o penalti no desconto do partido. Un penalti que non é. que non se ve, que non se ve se arrastra a perna ou non arrastra a perna. Non hai penalti na vida, non é. A min, canto máis o vexo, ningunha das veces que o vin, dame pa penalti. E Rubén Arce, para dentro no desconto para manter vivo o Atlético Arnoia nesa loita por estar arriba. Imos ver unha vez máis e agora pincho a clasificación da Preferente Sur. Non fai falta velo máis. A ver, vámoslo ver unha vez máis. Se é no pé de apoio, non? O sea, o final de todo, digamos. Entendo que é a típica arrastrada. Sí, pero digo, non na dereita, senón no pé de apoio. Buf, a min deixame algo de dúbidas, Non o sei. Sí, a ver, é que ao final aí no pé de apoio parece. Sí, pode ser. Bueno, Rubén Arce que marcou o 1-2 e que Adri fixo un partidazo que merece estar neste 11 galego 145, ademais marcou un golazo, e foron moitísimos, os ficaboleiros que o pediron tamén moitos do Atlético Arnoia, que queda, como ben dicía Antón, moi pretiño do playoff, porque está en puntuación de quinto clasificado, hai un triplo empate, Porriño 48, Lemos 48, Arnoia 48, Areas 47, a partir de aí xa unha brecha, un salto, equipos que probablemente xa non lles dea para chegar, porque só quedan, pois 5 partidos na Preferente Sur, igual que quedan 5 11 galegos máis para rematar a tempada, ante la que venceu ante os Bad Boys do Lemos 52, Portonovo 54, Atios 56, Pontevedra B 60. Despois seguimos repasando esta Preferente Sur porque temos máis xogadores desta categoría. Algo máis do Arnoia? Nada máis, que está moi bonita tamén esa loita polo playoff na Preferente Sur. Imos co central do medio. Os Bad Boys escoitei por aí, efectivamente. A min gusta máis o de Reading Club, Reading Club, Before A, bo partido. Before A, ¿no? Before A. Ante la A. Por certo, que bo o comentario de Schoolmart. Pasa que xa estábamos con Guisande, non era plan de sacalo. Pero que bo de comínme 3 anuncios antes de poder entrar ao directo. Espectacular. Imagino que é po gasolio, sí, é po gasolio. Espectacular, pasa que está. Se non queres anuncios, suscríbete, que se tes o Prime, pois é gratis. Vinculas aí o Prime con Twitch e xa está, e deixas aí a suscripción gratuita en Fica Cabola, pois nos das uns euriños, que a metade queda Twitch con él, pero bueno, dasnos uns cartiños para seguir facendo cousiñas por aquí por internet, e xa está, ti non tes anuncios, é unha maravilla. Centro da defensa. Ademais é un ascenso, e creo que un dos homes máis importantes do ascenso, agora non lo comentarán tamén, Samu Fernández.
do Fabril, que xa é novo equipo da Primeira Federación. Antón, ascendeu o Fabril, estiveche no partido, coido que os dous equipos poden marchar contentos, non no Deportivo, no resultado da Unión Deportiva Ourense, pero bueno, foi un día moi especial para todos, e o Fabril que tivo que agardar, tivo que comer xunto en Amor e Compañía xunto con Manuel Pablo en Riazor, agardar por ese resultado do Oviedo Vetusta, que empatou co Marino, e finalmente pois concretouse ese ascenso máis que merecido á Primeira Federación do Fabril. O ano que ven teremos mini derbi na Primeira Federación, se non ascende Fortuna, claro, que está segundo e no playoff podería ascender. Bueno, pouco que dicir, agora temos tamén aí un videíño que nos vai falar un poquinho máis da tempada en xeral e do ano de Samu en xeral, pero creo que fai un moi bo partido tamén este, ademais marcando. Non sei como biche ti as túas impresións de Riazor, que saiba a xente tamén que ten un vídeo, non? Das dúas versións, das dúas caras da moeda, efectivamente, tanto da versión do Fabril como da versión do Deportivo Ourense do día tan especial que viviu a súa afección. Sí, foi moi especial para os dous. Penso que para Fabril por ascender en Riazor, ainda que sexa posteriori, para moitos rapaces que xogan por primeira vez en Riazor, claro, ese é un factor motivacional que pesa moito diante do ano en Deportivo Ourense, que tiña factor motivacional de máis de 1000 persoas en Riazor, nun viaxe histórico que estivo aí co desplazamento de Barreiro. A verdade que foi unha festa do fútbol galego, co himno ao principio do partido, cas dúas seleccións animando aos seus, cun gran ambiente nas bancadas. A min encantoume, unha mágoa que o partido, pois digamos que co 2-0 que sí que se... Bueno, que co 2-0 no 47, no 48, non sei cando foi, pois perdeu bastante emoción, con 0-0 e unha de labrada clarísima, e con 2-0 Manu Núñez bota un balón ao longueiro, pero bueno, sí que é certo que creo que os dous poden estar contentos, lógicamente o Fabril de festa, de resaca, supoño, porque ascenderon á Primeira Federación, e vin por aí que o primeiro club, o Depor, no que o primeiro equipo e o seu filial van a xogar na Primeira Federación. Entón fala un pouco de que se están a facer as cousas moi ben na Coruña, e tamén da Unión Deportiva Ourense. É unha mágoa a xornada, porque hai moitos aí empatados de novo. Temos un... Bueno, por certo, que a dimensión do ascenso do Fabril é que o Fabril vai xogar o ano que ven na categoría na que hai non tanto estaba o Depor. O sea, é unha animalada ata ese punto. Temos un vídeo duns 4 minutiños de Fernando Romero de Paz, do noso compañeiro do Galicia. 4 minutos, Sí, tamén de... Sí, quedou. Pero dame tempo a marchar, Sí, dache tempo a cambiar, a ir ao coche, coller os cascos vos e volver, incluso. No, eso quedo con este xa. No, ahora escoitasete moi ben. Tamén de Riazor.org, que por certo están en directo. Así que nada, grazas a Fer, bueno, é un pouco a súa visión en xeral, non? Da tempada do Naronés de Samu Fernández, do ano 2007, que xa foi co Sub-19, do ano do Fabril, de Manuel Pablo, de outros nomes importantes, e un pouco como se viviu tamén dende a Coruña, non? Por facer un pouco coñecemento de causa, que nos ao final cubrimos todos os equipos, pero tamén un pouco dende a lonxanía moitas veces, así que, pois, con coñecemento de causa, Fer vai contar un pouco como viviu este ascenso do Fabril. Moi boas Tato, Antón, amigas e amigos ficaboleiros. Bueno, aquí estou para falar do ascenso do Fabril, non? Un éxito rotundo da canteira do Depor, en concreto falaremos dun protagonista. É complicado, non? Cando hai un ascenso tan coral e tan claro, non? Con tanta marxe, pois destacar a un xogador ou a varios algo complicado, algo injusto incluso, pero está claro que sempre pois hai xogadores que marcan o camiño, non? Evidentemente o que marca o camiño é o adestrador Manuel Pablo, que ten un éxito rotundo nese bo facer do equipo, e despois Manuel Pablo pois ten sempre por liñas pois xogadores chave na temporada. Un é Hugo Ríos, o porteiro, ainda que nestes últimos partidos non puido xogar. Outro é o dianteiro que marcaba os goles, que era Bill, ata que, bueno, subiu ao primeiro equipo. Para eso tamén está a labor dun filial. Pero cando marchou Bill, pois chegaron Dipanda, seguiu Nájera, tamén para marcar os goles. Outras figuras importantes, por suposto, é a irrupción de Noé Carrillo, un xogador con moitísimo futuro, e outro deles é do que veño a falar, non? Samu Fernández na defensa, un auténtico líder, e chama a atención pola súa idade. Ainda estamos a falar dun rapaz como Noé en idade juvenil, de 2007, e chama sobre todo a atención del, ademais das súas múltiples funcións en defensa, porque incluso pode ser lateral, pode ser central, pois sobre todo ese liderazgo, esa
esa capacidade de mando dende a defensa, e ademais é un xogador que vai pois moi ben o corte, non? Incluso mellorou moito este ano no xogo aéreo, a pesar de non ter unhas capacidades para ser central, non é moi alto, tampouco é moi forte físicamente, pero é moi listo, é moi hábil, sabe como colocarse, ten boa saída de balón tamén, aproveitando un pouco da súa época. Ele de Narón tivo a súa época de fútbol sala no Parrulo, bueno, esa técnica pois sempre acompaña, non? É un xogador que falar de promesa incluso quedo curto, non? Porque xa é unha realidade do Depor, xa fixo a pretemporada co primeiro equipo, sobre todo con esa xira inglesa onde deixou moi boas sensacións, debutou no primeiro equipo este ano no partido de Copa en Sabadell, moita xente bota en falta que non tivera algún minuto en Liga, como tivo Noé, aínda que moi poucos tamén, pero é verdade que lle faltou, aínda está a tempo de poder debutar na Liga, aínda que agora entra nunha fase decisiva e Antonio Hidalgo ten moi asentadas a súa defensa, pero nesa época na que a defensa do Depor deixaba moitas dúbidas con Arnau Comas, incluso algún baixón de Barcia, de Nubi, que acabou moi ben, está acabando moi ben, pero tivo tamén as súas dúbidas, pois aí quizás botamos en falta uns minutiños máis para Samu. Pero bueno, aínda así é un xogador que foi coa selección sub-19, tivo amigables, vai ser un fijo seguramente nesas convocatorias, xa digo, é un xogador que é de futuro, por suposto, pero é de presente. Veremos que papel lle queda no Depor a seguinte temporada, o galla que sexa en primeira división, aínda queda a loitar por ese ascenso, pero, bueno, estamos a falar dun rapaz con as cualidades moi boas. Onte mesmo no partido que marcou, bueno, aínda que foi despois un pouco máis tarde, marcou o ascenso, que foi ese 3-0 diante do Unión Deportivo Ourense, pois foi un pouco un resumo da súa temporada no Fabril, non? Pois con ese liderazgo, con esa templanza, sobre todo, para ser un xogador da súa idade, onte incluso tendo que bailar cun veterano como é Rufo, penso que fixo un auténtico partidazo, como leva facendo durante toda a temporada. Así que, bueno, en resumo, hai moito futuro, moito presente con Samu, e o Gallao Depor pois poida sacarlle o partido e toda esa boa pinta que ten. Pois aí está, éramos 40 e somos 28, o sea que botou fora 12 persoas, Fer, nin tan mal, nin tan... O único que lle quero preguntar é onde ten o setup montado, se é na terraza, porque por poñer semejante abrigo na casa, moito texto. Igual é o único sitio onde lle deixan ter ese setup para pechar co partido, porque imos pechar co partido xa, non? Home, por suposto, non vou dicir absolutamente nada máis do Fabril, creo que xa o dixo todo. A ver, queríamos darlle un pouco a importancia do ascenso do Fabril, repito, nós non vivimos o día a día, pois darlle aí un pouco esa oportunidade tamén a alguén que o vive no día a día, pois de explicar e de contar como foi e que pezas importantes houbo, nada máis. Moito texto, bueno, máis alá da brincadeira, grazas a Fer dende aquí, e tamén a Alfonso Núñez, que se non o facía Fer, facía el, grazas aos dous. Máis do 25% non quiso ver a publicidade da banca. Antes preguntoulle Jatalima a Madia Levo se levou máscara, o sea, que é tremendo. Sí, no, e tamén puxo aí Jatalim que este spot da banca que non ia ver que volvía no Manaco. Sí. Aquí a xente... Eu marchei tamén, teño que dicirlo que marchei desta habitación un par de minutos e volvín. Puxeche baño, sí. Sí, xa que ti tes un aí que estou vendo, agradecer tamén na parte que me toca por este regalazo que me fixeron onte en Riazor. Unión Deportivo Ourense, ascenso a segunda federación, tempada 24-25, e lóxicamente eu non teño ese setup tan currado de momento, porque todo chegará. Agradecer por este pedazo de regalo que me fixeron onte de Unión Deportivo Ourense. Moi ben, e así pechamos o partido, pero antes temos que ver a clasificación da segunda federación. Voume a reservar, porque como seguimos coa segunda federación para pechar a defensa, vémola agora, porque pecha a defensa, Antón marchou, Antón volveu a entrar, pecha a defensa Tommy Berardozzi, que pongo por 2 despois do derbi nas Eiroas que contou Antón no Galicia en goles, así que nos contas do derbi? Venceu a Sarriana co gol do argentino, Antón?
Sí, bueno, pois un pouco o que dicía antes o Tero do partido dos Somozas, que marcaron unha e pasaron un 70% do partido defendendo, pois un pouco fixo Sarriana o mesmo, marcou no minuto 8 de partido Tomás Berardochi nunha xogada que hai que dicilo maravillosa da Sarriana, colectiva dende atrás, dereita a esquerda cun O gol é unha auténtica barbaridade. Sí, Se a xente nós non o imos pinchar, xa roubamos bastante. Se a xente non o viu que vaya ao xogo, que o vexa porque é unha barbaridade o gol da Sarriana. Perdón. A deixada de Calcaño de Millán é espectacular e o gol é unha animalada e despois moito tempo detrás de balón, moito tempo metido atrás, moito tempo sufrindo, moitas baixas de feito, Keco Vilariño decíame despois, Keco foi titular e decía despois, non sabes a noite que pasei cagándome e foi titular e non parou de correr en todo o partido, o sea, espectacular estaba pálido de todo. Como lle mola contar os off the records aí, Antón. Sí, de feito, no, tío, porque me rayei moito, porque viña no coche pensando, joder, tío, pa o reel, un plano selfie con Keco dicindo eso sería chupar, bueno, a saco. Entón por iso conto aquí, en directo, porque quero moito a xente de Ficocola. Na próxima cuña da banca vou ver o gol da Sarriana. Non hai máis cuñas do Deportivo, querido Jatalim. O que sí que temos... Sí, era que decir, e a presentar as declaracións porque Antón falou con Berardozzi. Vas meter máis do que metiche en Instagram, non? O sea, caixou a monedita. Non sei, cortache todo, cortache algo. Eu metín todo. Pois habrá 1 minuto e medio de entrevista ou case 2 minutos. Bueno, por se a Jatalim non lle interesa, porque como é así de faltón, pois non lle interesa o que dixo Berardozzi despois de marcar o gol partita, poñelo por 2 no 11 galego, pois pode ir ver o gol de Berardozzi na conta do En Xogo, senón, para os que quedades aquí connosco, escoitade o que lle dixo Tomás Berardozzi a Antón Vieites. Bueno, con Tomás Berardozzi que decidió o derbi, vaya golazo metiches. Sí, la verdad que, bueno, súper contento por el gol. Y más que nada por la victoria, es muy importante para nosotros de cara a lo que viene, que se nos vienen 3 guerras que bueno, siento que estamos muy bien preparados, que ante las adversidades que tenemos, que a veces hay algunos jugadores que estaban un poco tocados, que tuvimos que encontrar cambios, relevos, el equipo lo va sobrellevando muy bien. Y nada, en eso súper concentrados para lo que viene y muy metidos, así que... Esa xogada con dobre toque aí tamén na área, logo a apertura que chega para ti, é para ensinar ao rapaz, sí, para poñer en vídeo. Cayó la monedita para mi lado y cuando cayó la agarré y aproveché. Estaba muy convencido que en alguna también me iba a quedar y nada, en esas situaciones siento que hay que aprovecharla al máximo, a nosotros nos sirve mucho, que en eso a veces siento que por ahí desperdiciamos muchas ocasiones, generamos mucho y nada, que eso hay que convertirlo como sea, nos sirve mucho y nada, súper contento. 3 finales, 3 guerras, ¿cómo distingue? Sí, la verdad va a ser jodido, complicado, vamos a sufrir, como lo decimos a veces en el vestuario, ¿por qué sufrimos tanto? Pero bueno, es el fútbol, es así. Y nada, tenemos que estar metidos en lo nuestro, en nuestro trabajo. Dani nos da muchas herramientas y nada, tenemos que aplicarla y va a salir bien. Boa xogada colectiva, pensei que era máis gol. Levades porcentaxe co seu repre? Oxalá, o mellor estamos perdendo cartos. Nós facémolo polo ben do noso criterio, non por nada máis alá. Oxe, Jatalim está especialmente... colátego na man. Aí están as declaracións de Tomás Berardozzi. Dixo tamén Madia Levo, se tes acento argentino, xa paredes futbolista, non fai falta máis, menos Franco Cervi. A clasificación da segunda federación despois desta vitoria da Sarriana, que sae do descenso, eso sí, empatado a puntos co play-out co Atlético Astorga, que ten 40. En menuda lea se mete o Bergantiños, a falta de só 3 partidos para rematar esta segunda federación, ten 42, é dicir, 2 máis que a Sarriana. 45 Coruxo, que estive no vendo, bueno, o gol é un erro. O gol do Coruxo tirou a tempada, punto. O gol do Burgos Promesas é un erro en saída do Coruxo que é incomprensible, pero incomprensible. O sea, lémbrame o gol contra a Real Sociedade B que lle encaixan o Depor, que encaixa o Depor, que é un pase de Loureiro que entre Ferrio e Nubi non o collen, acaba chegando da Real B e marca. Pois moi similar o gol de Hugo Cuenca, co que foi do Burgos Promesas. Queda con 45 puntos, iso sí, só a 2 do Real Ávila e do Salamanca UDS, que están en posición de
Play-off 48, Unión Deportiva Ourense, e Fabril xa campeón, ascendido, 66 puntos. Que vais da segunda federación, queres comentar, Antón? Eso, bastante amolado co do Coruxo porque perdeu contra o Sámano, deixouse remontar contra o Sámano, de feito, porque ia gañando, perdeu contra o Burgos Promesas, perdeu na casa contra o Langreo cando o Langreo estaba abaixo de todo, perdeu na casa contra o Marino do Banco, creo que tamén se deixou puntos contra a Lealtad, non me acordo, non sei, non teño claro. Entón, bueno, a xeira mala, creo que despois de todo iso tiña unha oportunidade moi clara e moi importante de buscar ese playoff que ainda está a tempo, porque quedan 9 puntos e está a 2, pero creo que debería de exixírselle máis do que está facendo. Despois, a Unión Deportiva Ourense, o que dixen, é unha pena que está aí agora metido en medio da lea porque gañaron tanto Salamanca como Numancia, e son dous clubes con historia e demais detrás, e por tanto poden apretar nestas últimas semanas. O Unión Deportiva Ourense que ten 2 partidos na casa, pero tamén ten un derbi nas Eiroas, na que o Bergantiños que se meteu no lío, porque está no lío, pero ten que xogar contra a Sámano na última xornada. Entón, bueno, por aí entendes que tes unha vitoria, máis ou menos. E despois a Sarriana ten 3 partidos, o que dicíamos a semana pasada que tiña 4 partidos a cara de can, ten 3, porque xoga a Sarriana contra Astorga, Rayo Cantabria e Marino do Banco, creo. Por lo tanto, é un escándalo de calendario. Todo pode pasar. Eu confío moito na Sarriana despois do que vin onte. Confío na Unión Deportiva Ourense en que saque os 2 da casa e que se metan no playoff, e o resto que queden en zona media da táboa e a vivir. Que son 2 días, así foi o repaso da segunda federación. Imos co centro do campo, un pouquiño pivote, aínda que non é a súa posición como tal, pero volvemos a Preferente Sur para falar dunha vitoria que podemos dicir case que de campeón, Antón, porque o Atios estivo líder prácticamente durante todo o curso, pero o Pontevedra B de Sergio Moreira pois que está xa novo líder despois de, xa estaba líder a semana pasada, pero agora con maior vantaxe despois de gañar no Carballo 0-1 ante o Atios. E destacamos nesa vitoria de Sergio Moreira a Gabri Vázquez, a este raparigo do ano 2006, ex do Choco, do que falaron maravillas. Caniche, sen ir máis lonxe, do Atios, que foi compañeiro delo ano pasado no Choco e que lle ve unhas cousas tremendas, primeiro ano senior, e bueno, creo que vai facer carreiras. Se polo menos ata a segunda primeira federación falan maravillas del para chegar ata aí. Como dicíamos, triunfo de campeón do Pontevedra B ante o Atios pola mínima, cun gol no que participa Gabri Vázquez, un gol que marca Sebas. Son 9 partidos sen perder, 8 vitorias e un empate, a xeira máis recente deste filial de Sergio Moreira, que ten toda a pinta de que vai xogar a tempada que ven na terceira federación, Antón. Sí, no, 4 e Guadabrax, o mellor equipo na segunda volta, o que máis regular é, o que máis partidos saca, vencendo esta final que era no Carballo contra Atios por 0-1, sendo un equipo fiable e rocoso na segunda metade. Estamos vendo un pouco o resumo de Tibi, porque primeiro xa estaba o resumo feito, entón digo, bueno, pois xa que está o resumo feito, pois vamos a coller o resumo. Estamos vendo oportunidades do Pontevedra B, mira esta, que era un golazo. Cuidado, Despois aquí o gol, no que logo repararemos, porque hai que ver a xogada dende atrás. O 0-1 único do partido, gol de Sebas Salgado, asistencia de Gabri Vázquez, que como digo, despois repararemos. E do Atios ofensivamente, pois Tibi tan só destacou este centro que acaba nun remate, pero pouco máis. Así é un pouco a reacción coa subida o final, lógicamente. Esta sí é a acción do gol na que queremos reparar, porque mira onde empeza, dende aí vai a sair dende a posición de lateral esquerdo, xogaron a parede a un toque espectacular, e despois mira isto. Túnel. ¡Póñanlle luz ese túnel! O pase queda algo curto, pero aparece moi ben ao espazo. Vaya golazo, Vaya golazo, vaya xogada de Gabri. Ademais, mira. Ademais témolo en dúas cámaras. Agora vemos tamén dende a veo do equipo que o subiu o propio Gabri a Instagram. Aí está, aquí ves incluso mellor dende onde sae. Os resumos de Tibi deixan moito que desexar. Por certo, ambientazo no Carballo. A ver, somos de Tibi bastante fan, creo eu.
Sí, sí. Traballazo de TV.gal, na miña opinión. O que sí, dicía antes Jatalim que se liou un pouco hoxe na comunidade de WhatsApp de Fica coa Bola porque houbo bastante lea neste partido. É certo que é un partido que xa empeza truncado pro Atios porque se lesionan os dous laterais titulares nada máis comezar o partido, entón xa é un partido moi condicionado e despois houbo polémica, houbo varias accións polémicas aí que reclamaron os do Atios, non quedaron para nada a gusto coa actuación do árbitro lucense que asubiu este partido. Pouco que comentar, Antón. Como dixemos polo grupo, en todas as casas cocen fabas de vez en cando, non creo que o motivo de que gañase o Pontevedra B onte no Carballo fose as decisións arbitrais. Fan un traballo sensacional, pero os resumos non teñen que ver. Unha opinión compartida no chat de Fica coa Bola. Que? Nada máis, da polémica pouco queres comentar. Non, así como nas outras tivemos como xogadas concretas, sí que certo que son xogadas concretas, na que reclamaba ti un segundo cartón amarelo, unha vermella directa por unha entrada por detrás, pero bueno, non quixen sacar tampouco os clips porque non quero tampouco embarrar máis do que se embarrou, como dicíades no chat privado de Fica coa Bola ao xantar, a hora do xantar. O Céltica perdeu en Barbadás. Ten opcións de meterse, di un tal Anxo. Quen será Anxo LP? Quen será? A ver se xoga no playoff Negreira Atios Elías e Dura. Cuidado, porque o Atios eu creo que vai ter que ir asumindo que lle vai tocar playoff, porque con esta vitória do Pontevedra B non sei que pasa hoxe co rato que cando pulsa dúas veces, e me está tocando un pouco carallo. Pontevedra B 60 puntos, Atios 56, Portonovo 54, Antela 52, Porriño, Lemos e Arnoia 48, Areas 47. Por certo, o partido de Areas 9 goles, Umia 4, Areas 5. Non valía defender nese partido. A xeira do Pontevedra B e a inercia creo que lle vai facer que non vai a perder moitos puntos de aquí ao final. E o Atios creo que o contrario. Creo que ao final estivo durante moitísima parte da tempada como líder e verse agora 4, pois un pouco que lle pasou o Negreira cola Lin, que en canto viu que lle pasaba pola dereita ou pola esquerda xa non tivo forza para collelo. E que pasa? Que o Atios ten un problema, que o Portonovo ven con 54 lanzado, pero lanzado de verdade. E o Antela tampouco para de sacar partidos dos importantes, sobre todo na Moreira, entón vai estar complicado para o Atios a ver se mantén esa segunda posición para o... Eso é o que quererán os sereiros do Atios e veremos que acontece no playoff. Para min o cartón amarelo é vermello directo. Ainda queda moito, o Pontevedra ten que xogar co Arnoia, Porriño e Lemos. A ver se falamos da acta dos Bad Boys. A ver, Jatalim, sácanos a acta, que eu non vin a acta dos Bad Boys. Estou en camiño. Eu non vin a acta. De Antela 2, Lemos 1 con todos os goles en 25 minutos e temos Charlie e Negrete os goles do... Sí, marcou o 2-1 sí. Pito Periale. Cartón amarelos no Lemos para Borja Castro, Adrián Díaz, Óscar Moure, Aisel Yamai, Óscar Moure segundo cartón amarelo, Iñaki Fernández, Antonio Vázquez segundo cartón amarelo para Antonio Vázquez e xa despois do partido expulsión directo para Juan Rodríguez. En Atios ainda confiamos, dixo Dani Ramilo. Con medida acta do Lemos, tampouco tanto. Esperaba máis. Houbo piores. Por exemplo, o partido do Carballo, Atios Lemos na primeira volta foi creo que máis cartóns, non o sei. Hai 3 expulsados, non hai que dicir. Pois Gabri Vázquez, que se estrea esta tempada e apunta de nome porque falan maravillas deste raparigo, que por certo ten anécdota de que foi el, anécdota negativa, pero tamén hai que ter un par de ovos da boa para recompoñerse diso. Foi el quen errou o penalti decisivo do choco xuvenil para manterse en división de honra a tempada pasada, na que combina tamén con minutos na preferente. Así que mira que tempada está facendo na preferente, como lle cambia a vida, como lle dixo Caniche, son unha temporada, e seguro que ten un futuro por diante importante o bo de Gabri. Seguimos en Pontevedra, seguimos no Lérez porque tamén gañou o primeiro equipo e temos que destacar, obviamente, que pecheada ese choco xuvenil no ano pasado. Pois sí, a verdade que sí. Temos que destacar evidentemente o home do hat-trick, que non é outro que Alain Ribeiro. Viche, cando pulsa dúas veces. Alain Ribeiro do Pontevedra, que volveu vencer, se non contamos Guecho, se esquecemos Guecho que pasou o mércores con esa derrota pola mínima, leva 2 vitorias consecutivas ao Pontevedra, gañándolle equipos de playoffs. A de playoff, sí. Baracaldo e Ponferradina, quero dicir, ao final son 2 vitorias moi importantes e creo que o desta fin de... Pois mira, só hai que ver a cara de Emil na celebración e na foto que fai Gonzalo Alonso para mandalo como prota entrevistado a Alain Ribeiro,
vino en Twitter, e ten toda a razón, se amplías o balón, mira que pon aí, Antón. Hipertensión Sun. O sexa que a ilusión está desbordada, é o que hai. 3-1 e ollo. Sí, a ver, é normal, porque é o que dicías. Son dous partidos consecutivos en Pasarón que lle gañas a equipos de playoff, e sobre todo amosando o gran nivel tamén de Diego Gómez, de Rubén López, de que o equipo pasou a crise de resultados e de xogo, de que vai de menos a máis, e de por que non engancharse neste torrido final da tempada para xogar un playoff. E despois o que dicimos xa algunha vez, que este Pontevedra nun playoff é moi difícil de batir, porque é un equipo rocoso, porque é un equipo que ten as cousas claras, porque perde moi pouco. Entón, bueno, hai motivos para ilusionarse, creo eu. Esta fin de semana Rubén refírese ao equipo como un equipo honrado, chamalle honrado, e creo que é un adxetivo que lle pega bastante a este Pontevedra, que no que todos poñen o do de peito, e que dicir de Alain Ribeiro, que agora escoitaremos a Rubén en rolda de prensa, central, interior, media punta, o sea, de absolutamente todo ese eullo partido perfecto, porque marca 3 goles nunha categoría na que non soe a ver hat-tricks. Podes explicar que pasou con Rubén Domínguez e ca prensa local de Pontevedra? Bueno, pois que houbo certos comentarios na cadena SER de Pontevedra que chegaron a Rubén e Rubén respostou. Creo que ten o beneplácito da afección pontevedresa porque pois creo que lle dan bastante a razón en que eses comentarios eran bastante desafortunados. Tiñan que ver coa historia do Ourense Club de Fútbol, en que Rubén non fixera méritos para chegar ata o Pontevedra, chamaronlle infantil, as opinións son libres, pero tamén na liberdade de opinar está a liberdade tamén de que che contesten, e iso foi o que fixo Rubén. Entón, pois pouco máis que darlle bola a iso, que xa foi da semana anterior. O que quen o que ir a ver hai un reel en Radio Ser Pontevedra en Instagram, así que tampouco é que non sexa público nin que non tal, así que se pode ver. Un señor maior da SER foi, non? Como que me lembrou a Ignatius Farray en La Vida Moderna. Ese señor maior aí en la radio. Sí, Mariño, da cadena SER, era a quen se refería a Rubén nos seus comentarios. Cada un é preso das súas palabras. Fastidiei a Gorxa por facer a coña de ese señor maior aí de Ignatius Farray, que grande, miña nai. Temos que escoitar a Rubén Domínguez falando da ilusión desbordada en Pontevedra, do partido que fan contra Ponferradina e, por suposto, da polivalencia de Alain Ribeiro. Hoy hemos hecho un partidazo, hoy hemos hecho 3 puntos que son 4 en realidad, con el gol lo verás. Y ahora es cuando más tranquilidad tenemos que tener y desbordar la ilusión. A ilusión no nos va a ganar nadie, estoy completamente seguro. Si no lo conseguimos, va a ser porque otros 5 lo hicieron mejor que nosotros. Y nos queda un mes y medio súper ilusionante que todos tenemos que disfrutar. Incluso en esos días malos, ahora, os fijáis, pasaron estos 2 partidos, cómo nos llevó en volandas, cómo lo sentimos. Pues incluso en esos días malos, que crean en nosotros. Lo llevo diciendo todo el año y no por haber ganado hoy. Insisto, es un equipo muy honrado y nos vamos a dejar todo por intentar darle al Pontevedra, después de tantos años, pues un playoff de ascenso a segunda división. Ojalá en el momento que un jugador hace 3 goles, que en esta categoría no suele pasar, lo único que podemos es agradecerle sus goles y agradecerle su esfuerzo. Alain lleva todo el año sacrificándose por y para el equipo, que hay que jugar de central, de medio centro, media punta, de punta. Si eres una gozada, es un chaval además maravilloso, un currante nato y nadie le regala nada. Él todo lo que ha conseguido, lo ha conseguido siendo un currela y si no me equivoco lleva 9 goles, ¿no? Que es una cifra, pues creo que es una cifra pues muy buena y esperemos que no se quede ahí. Quere máis, quere incluso máis goles. Están ben sacadas as declaraciones, se non entran en playoff porque vai haber 5 mellores, que por ilusión non lles vai gañar ninguén. E bueno, creo que un resumo perfecto do que foi o partido, de como está ese ilusionómetro en Pontevedra e no Pontevedra, importante, e tamén na importancia de Alain Ribeiro. 6 partidos quedan, van estar aí sí. Pois imos ver a clasificación da Primeira Federación, co Celta Fortuna que gañou cunha manciña. Celta Fortuna 57 puntos, Pontevedra 49, mesmos que o Zamora e que o Castela. O Castela xoga mañá contra o Ourense Club de Fútbol, por certo, despois o comentamos que tamén temos outro proto do Ourense Club de Fútbol. Lugo 45, Racing de Ferrol 42, ollo, porque se mete nunha lea importante despois de perder e coa xeira dos de Fernández Romo. 37 Ourense Club de Fútbol que sae do descenso e Arenteiro 27 xa
desoficiado prácticamente, senón oficialmente, Antón. Sí, no, desoficiado. O do Arenteiro, simplemente, o que dixen a semana pasada, Ourense Club de Fútbol é un triunfo importantísimo. O de Racing non hai quen o entenda. Eu pensaba que iban a cesar a Fernández Romo, pero se ve que a luns, case 12 da noite xa para martes, aínda non está, por lo tanto, supoño que aguantará unha semana máis. O Club Deportivo Lugo, máis do mesmo, 45, e tampouco creo que lle teño moita fe para ir cara adiante. O Pontevedra, ilusionómetro, porque sí que o equipo galego que se meña que está mellor, e o Celta Fortuna, pois a pechar o segundo posto e a prepararse para o playoff. Básicamente, unha aperta para quen decidiu votar a Iago Iglesias. Nada máis que comentar da Primeira Federación, que despois aínda volvemos repasala. Pecha o centro do campo, volvemos á terceira, houbo derbi do Barbanza e destacou e moito Juanma Blanco do Boiro, que leva, Antón, 9 partidos sen perder. Antón puxo en playoff así como de tapado, pero creo que xa mirar os calendarios, como dixemos a semana pasada, porque o Boiro volveu sumar máis 3, gañou ante o Noia ese derbi do Barbanza 0-2, 9 partidos sen perder por equipo de José Tizón, e o certo é que fixa un partidazo Juanma e ademais marca un moi bo gol, Antón. Si, un golazo nesta recuperación que súa, e despois define dunha maneira estrana, pero ese balón que vai para dentro. Define, eu creo que define un pouco ortopédico coa zurda por non darlle coa dereita, pero é moi efectivo o disparo. Sí, pero a recuperación é moi boa, sobre todo ese 1-2, non? Para sair do seu par, e despois ese balón que vai para dentro, que sería o primeiro gol no 17, creo, ou no 14 da primeira metade no derbi do Barbanza, e despois o Boiro que venceu por 0-2 e que está aí na loita con este gol de Juanma Blanco, que ademais fixo un partidazo, que cando pedín o gol do 0-1, a resposta foi Juanma Blanco, boa elección. Fixo un partidazo bo de Juanma Blanco, que xa cantrara coido que foi Insua nun partido aí non tanto no 11 galego. Xa destacaramos que me gustará moito aí entre liñas Juanma Blanco. Ojo ortopédico. É un pouco ortopédico o remate, non sei se mo compras ou non. Entrou aí Juanma o protagonista no 11 galego. Eu creo que sí, que un pouco remate aí como que che queda medio atrás a bola e acabas definindo coa zurda. Moi bo gol e moi bo partido, que xa aquel día que entrou Iago Insua estivera moi ben entre liñas Juanma Blanco, así que agora entra e estrease esta tempada no 11 galego 145. Volvemos a ver a clasificación da terceira para ver que o Boiro ten 44, mesmos que o Estradense, está a 2 do Vilalbés. Antón, algo que repasar máis da terceira, que xa repasamos bastante, pero por se queres comentar algo máis. Se queres xa, para rematar, decimos a xornada seguinte, porque... Veña, dalle. Veña, pois déxame buscar, pero hai moito partido. Dixo Juanma Blanco, antiestético como pouco. Bueno, o importante que entrou, Juanma Masche, Juanma Masche. Mira, Viveiro Lugo, Gran Peña Alondras, Silva Barbadas, e agora sí, Céltica Racing Club Vilalbés, Boiro Arteixo, X, Estradense Somozas, 1, Barco Arousa, X, Compos Montañeiros, 1 e Cambados Noia. 1. Pero sobre todo xogan Cambados e Silva contra os dous últimos, digamos, en playoff, e que xoga Estradense Somozas e cuarto contra sétimo, Boiro Arteixo oitavo contra terceiro. É unha cousa espectacular, la verdad. Espectacular, saquen as pipocas que está a terceira que ferve. Levamos a 1 hora e 47, así que imos xa un poquinho, va a meterlle un poquinho de gasolina, porque senón isto vai ser eterno. Imos a Preferente Norte. Non sai caro, Imos a Preferente... Sí, sai caro, que está... A guerra está facendo, cuidado. Hoxe non hai guerra, Hoxe non hai guerra. Sí, que hai que contar. No, hai alto fogo, alto lume. Por eso hai que contarlo. Alto o lume, que senón non chegamos as 2 horas. Non hai sección, empezaba hoxe e acaba mañá a cousa. Hai sección. Único xogador da Preferente Norte que temos en este 11, Julián Cortés do Sofán, que xa cariñara varias semanas entrar no 11 galego e que finalmente, Antón, pois despois da vitória do Sofán 4-2 ante o Victoria, pois aquí está, no 11 galego, porque marcou e asistiu, non? Sí, asistiu no segundo e marcou no cuarto. Neste triunfo importante para o Sofán para manter esas aspiracións tamén de playoff no Carral. Este é o segundo 2-0. O centro que, verdade, o córner está moi ben botado, é moi tensa. E o remate espectacular tamén, non?
para facer o segundo. Correcto. E este é o cuarto, onde máis aló de que é un pouco empurrada no segundo pau. Bo centro de Xandre Mayo de primeiras, A acción de Marcos Montero, mira. Cuidado, sí. Espectacular. É Xandre Mayo, non? Creo que sí. Sí. O centro tamén é moi bo, moi de FIFA o centro. E como chega no segundo pau Julián Cortés Casal para facer o 4-2, gol de asistencia. Rapaz novo, que está na preferente de volta despois do ano pasado estar no Orillamar. E xogou no Paio Saco, non? Porque non atopaba fotos dele e a que mellor calidade tiña era no Paio Saco, co pelo tinguido. Sí. Sí, señor. Pois aí está, Julián Cortés, outro nome para apuntar na preferente. E ademais fixo un partidazo con gol e asistencia que lle serve ao equipo de Pablo Torreira pois para volver a meterlle preve aí o playoff, no que tamén estivo durante moi boa parte da tempada e agora está con 47-3 do Santirso. Levamos semanas dicindo que o playoff os 5 que estaban moi ben como para pensar en que alguén podía roubarlle o posto. Houve un tempo en que o Paio Saco tivo aí un tirón. Agora o Puebla, que ven coa frechiña cara arriba, o Puebla de Chofrico ten 44, pero está a 6 aínda. Creo que o Sofán é o equipo con máis opcións de roubarlle os 5 que están unha das plazas que hai agora mesmo. Lalín 68 non ascendeu porque gañaron Negreira e Betanzos, pero vai ascender a semana que ven probablemente. Ordes 51, Betanzos 53, Negreira 56, Santirso 50, Sofán 47, Puebla 44, Pol 41 e por abaixo hai que mandarlle unha aperta aos amigos do Maniños, que xa é matemático o seu descenso de categoría, a gozar os 5 partidos que quedan, e grazas por tanto este ano histórico na preferente. Volveremos a ver seguro no 11 galego. Igual o ano que ven hai que cubrir máis categorías que a preferente. Victoria 32, Ribeira 32, Sigüero 30, Burela 29, Oval 26. Que queres comentar da preferente norte? Rápidamente do Sofán, porque logo falaremos tamén de outra cousa, que está aí, que non sigo dicindo o mismo, pero bueno, sí que é certo que houve unha derrota importante do Santirso, que palmou por 4 goles a 1 ante o Sigüeiro, que se mete aí de novo con 30 puntos buscando a permanencia despois dunha xeira malísima, e que tamén, non sei se foi a inicios desta semana, anunciou o Sofán que Pablo Torreira non vai a continuar ao ano que ven no equipo, non vai a ser o adestrador de cara a vindeira tempada. E queres dicir que quero dicir que sería bonito despedirse cun playoff, por exemplo. E que cheira a terceira, non? Pablo Torreira despois de vos anos no Para Sofán. min, sí. Ule, non? Un ule un poquinho a terceira Pablo Torreira para a vindeira tempada. A min xa cho dixen pola mañá, dixéchelo a ti primeiro, pero eu afirmei que sí, que a mí tamén me cheira a terceira Pola Pablo mañá Torreira. foi ás 5 da tarde, así que imaginade cando son as mañás, xo. Efectivamente. E pecha este 11 galego 145 Martín Ochoa do Ourense Club de Fútbol da Primeira Federación. 2 goles, os dous un pouco de dianteiro centro, de Sergio Benito é o primeiro pase, que tamén fixo un moi bo partido, no Couto para gañar o derbi 4-2 ante o Lugo. O segundo centro é de Aranzabe, pode ser? Héctor Aranzabe, correcto, un centro coa zurda que no segundo pau acaba rematando tamén Martín Ochoa, que creo que atopou o sitio, non? Despois aí de moverse Arenteiro, de accesión, de que si o Fabril, de non sei que, pois atopou o sitio nun ciclo de fútbol. E o certo é que o do Lugo chama moito atención, porque pois non é que comparecerá demasiado. O partido acaba 4-2, pero pode ser un 4-0 perfectamente. Goles un pouco de chegador de Martín Ochoa. Non sei que che pareceu o partido e que queres comentar deste derbi. Nada, que era un partido moi importante para o Ourense Club de Fútbol, porque levaba semanas en gañar e porque tiña a obriga de vencer este partido, moito máis que o Club Deportivo Lugo. 4-0 e o Lugo queda con menos e ao final recorta a diferenza, se acaba 4-2, pero se acaba 7-0 non pasa nada. É un pouco a sensación que teño eu. E nada, que obviamente que me alegro polo... Eu creo que era importante, máis importante para o Ourense Club de Fútbol sacar este partido de novo, verse fora do descenso, que para o Lugo buscar ese playoff. Quería decir algo máis... sí. Hai que ter cuidado co que pasa nas bancadas. Sobre todo cando hai cánticos de moda, ou cánticos que se fan sempre nunhas aficións, de cara nun derbi. Espera, a ver por onde vas, porque a min o que me din era Ferrolanso que non vote. Claro, é que o que vou dicir, cando ti non coñeces os contextos das aficións, os rivais das aficións, os cánticos que fan as aficións en todos os partidos, que Ferrolán o que non vote,
ti non te podes inventar unha noticia, creo, estando no campo. No. Pero que ninguén inventa noticia. É que na acta do partido colexiado, que ademais activa o protocolo racista. Por eso, se eu falo do colexiado. Porque Yelvat, pero non é unha noticia, Yelvat comunícalle, é dicir, é o propio xogador dun ciclo de fútbol que lle diga, estáme berrando musulmán dende a bancada. O sea, é Yelvat quen pensa que o Lugo lle está cantando musulmán. Non é que o árbitro invente, nin que ningún medio de comunicación invente. Eso foi o que pasou, Jatalim. Que Yelvat dille o colexiado que lle están chamando musulmán dende a bancada e musulmán que non vote. Entón activa o protocolo racista, avisan por megafonía, non sei que, e sei que eses berros cesan. Pero o Lugo, a bancada do Lugo non estaba, e iso reflicte na acta. A bancada do Lugo, segundo contan, que eu tampouco estaba ali para defender a ninguén, e nin teño que facelo, por suposto, segundo contan, estaban cantando Ferrolán que non vote. A min é que non se me ocorre que os seareiros do Club Deportivo Lugo fan eso, entón, aínda que non estaba ali, eu creo que, vamos, non poña a mano en fogo, pero sí. Así, cho digo. Paréceme o de menos, unha parvada. Por certo, que volvendo ao tema de Ochoa, estaba ben disculparse. Por parte de quen? Quen o fixo mal neste caso? Yelvat que escoita iso e avisa o colexiado que apunta na acta, Yelvat, pois a ver, pois supoño que non o faría, no? Digo eu que el escoitou algo. Obviamente. Sí, supoño. Sabendo agora que non é certo. Pero bueno. É a palabra dun contra doutro, é difícil. Volvendo ao tema do Ochoa, porque non me apetece máis falar de temas de racismo e que se non sei que, bueno, a ver, oye, acaba e pechamos. No. Volvendo ao tema do Ochoa, foi unha fin de feliz porque Ochoa marcou 2 goles e fixo un partidazo e estaba todo o mundo moi contento por Ochoa por recuperar. Ademais estaba Fernando Soriano no Couto, moi atento que facía, marcou tamén Adri Guerrero que está cedido polo Depor tamén, porque é moi amigo de Nájera. Entón, no, pero anulou o gol de Guerrero, non? Ah, sí, anulou o gol de Guerrero, correcto. Tes toda a razón. É moi amigo de Nájera e cando chamamos a Nájera por ascenso do Fabril no Galicia en goles, preguntaronlle por Ochoa tamén e dixo que, bueno, que o chamara e nada e que estiveran falando e tal, así que foi unha fin de feliz para Martín Ochoa, moi colega de Nájera, e tamén puido celebrar, bueno, unha pedriña aí do ascenso do Fabril con esa amizade con Nájera. Así que así quedou o 11 galego 145, Santomena Porta, Adri Martínez, Samu Fernández, Tomás Berardozzi por 2 na liña defensiva, Gabri Vázquez, Juanma Blanco, Alain Ribeiro no centro do campo, Julián Cortés, Antón Guisande, Exalta por 2 na banda esquerda e arriba Adri Otero Bazo e Martín Ochoa. E temos, evidentemente, máis cousas que repasar. Isto por aquí sobra e Antón está mal posto. A ver, aí... Antón está ben posto. Hola, Antón. Vamos a probablemente un directo longo, 1 hora e 56 minutos, miña nai. Antes das 2 horas e cuarto non acabamos, O primeiro que imos repasar é o resumo do Lalín, que como dicía Antón antes, pois é o que tiñamos pendente tamén na preferente norte, vai ascender o Lalín a vindeira semana seguramente. Gañou por 4-1, 4-0. 4-1 ante o primeiro que gol que de Lois Varela e sobre todo especial énfase ao segundo gol. Manu Vilariño e Eloi Ferreira. Home das grapas, É un golazo. Sí, no, o centro aí coa rasquiña cos 3 dedos, que locura, Espectacular. E despois chegarían máis goles, o terceiro nun córner de Manu Vilariño, que non sei cantos goles marcaría coa cabeza, porque tampouco que sexa un tipo moi espijao, non? No. O cuarto, que tamén participa Manu Vilariño, tamén participa Eloi Ferreira, que vai a asistir para que fixera Brais Prieto, un gol máis de Brais Prieto, no Lalín, o 4-0. Despois Alex Casteleiro recortaría diferenzas no 80 para o Val, ese 4-1, e simplemente quero dicir que haberá ascenso do Lalín a semana que ven se puntúa, bueno, se gaña e o Negreira non gaña, ou se puntúa e o Negreira perde, vale? Pero non influe o Betanzos con no triplo empate que non yo ten gañado porque o Betanzos sí que o Betanzos ten que gañar e que o Lalín perda. Vale. Bueno, básicamente, que a lógica di que o Lalín ten bastantes opcións de ascender a semana que ven. Terá que gañar diante do Dumbría en Dumbría e que o Negreira pois non gañe ante o Burela na Marosa. E senón será pois a seguinte, que eu fago un chamamento para que sexa a seguinte, e para que sexa na casa, no Cortizo contra o Burela, e non para que sexa esta ali en Dumbría, que está
Lonxe. O Negreira leva 4 xornadas marcando moitos goles e sen encaixar gol nas últimas 4 xornadas, así que, bueno, veremos. Tamén o Burela precisa os puntos como comer, así que veremos. Houbo máis polémica na preferente norte, anularanlle isto ao Paio Saco. Gañou o Ordes, 2 goles de Pablo Mourinho, incomprensible que anulen este gol. Bueno, pero sabemos se foi gol. Acaba en gol a xogada, polo que nos dixeron. Sí? Creo É que eu non lín iso. Ah, no. O sea, non sei, pero se acaba en gol, quero dicir, aquí non está como no fútbol profesional que se deixa seguir. Eu supoño que o colexiado a subiría, o sea, a liña ergue. Dis que tiña que metela aínda, non? Claro, eu digo eso. Que non sei, Pero vamos, a min máis aló do das liñas, o balón xa vai fora do pé, sí, pero o de vermello que do Paio Saco arrinca aínda máis atrás, por onde máis chamativo. Jatalín, o balón xa vai fora do pé, pero o do Paio Saco non vai correr hacia atrás. É dicir, é máis a favor, o sea, se o pos no pé, aínda é máis lamentable asubiar fora de xogo nesta acción. A min o máis chamativo, pon por favor a foto, é onde está ubicado o Linier, que ten que estar ou co último defensor, ou cando o último defensor está pa diante do medio campo, na liña do medio campo. Está 5 metros máis para atrás, pola graza de Deus. Por obra de señor, efectivamente. Máis cousas, 2 horas de directo. Imos a primeira futgal, grupo 5. O Ribadumia é novo líder despois de superar por 1-3 o Caldas nas Corticeiras. Pero nos... vaya luz blanca, parece Jesucristo. Pero nos imos repasar... Non sei por que... Que lle pasou a isto? Aí. Mellor, non? Aí. Vale. Nos imos repasar os goles, os 3 goles do Chando Barcia. A Chando Barcia, o campo do Chando Barcia é o... Xa parecedes do Negreira. Por qué? Non non entendo. Chanda Barcia, en Ponte Caldelas, é o campo que cando o río Verdugo ven con moito cauce se inunda. Cando o río suena... Unha faena grande. Pois ali o Ponte Caldelas, na primeira futgal, gañoulle 2-1 o Marín. E vas flipar cos goles. Pero vas flipar. Berto. Buah. Berto Garrido se van. Imparable. 12 goles. Por certo, vaya canle de YouTube tengo Ponte Caldelas, Hostia, parece espectacular, No, eso de 12, Mira por onde entra ese gol de Berto que foi o primeiro. Vai empatar o partido Guille Rodríguez. E non está malo o gol tampouco, Cuidado, por onde entra ese balón. Bueno, 4 goles en 28 partidos. E nunha acción de listos ou nunha acción na que, por certo, Marín tivo ocasións, Javi Pazos ten 2, miña nai. Nesta acción de listo ou non de listo, o propio Berto falta aí lateral, parece que van centrar, sacan medio en curto, medio pase raso, e o propio Berto chega e marca o 2-1 e acaba gañando no Chanda Barcia en Ponte Caldelas. O Ponte Caldelas, o gol de Berto e o gol de Guille, os primeiros, cuidado, Este é un auténtico golazo, unha animalada, o gol de Berto do Ponte Caldelas para gañarlle o Marín. O Ponte Caldelas que con esta vitoria está séptimo, con 42 puntos, iso sí, a 14 ou 15 puntos da Unión. Robámoslle unha aparición neste once a Berto, aínda que non entre xogadores da primeira feira futgal, pero ese gol é máis para tumbar ao Marín. Sí, pode ser. O ano que ven igual hai que facer un once máis completo, non? Baixar un pouco o barro. Tamén temos que falar da Escola de Fútbol Femenino Rosalía, porque ollo con esta remontada, perdían por 1-2, efectivamente, e marca este gol Candela Bouzas. Moi bo gol, de vaselina aí coa prolongación coa testa e a picadiña. Empata o partido no 80 fronte ao Lóstrego, 2-2. Candela Bouzas en Oira. E no minuto 92 Laura Añón marca o 3-2. Aí o temos, que fai que o Rosalía siga vivo na loita polo ascenso a terceira federación. Malia, 17 anos de idade media no seu cadro de xogadoras, pero quen nos enviou estes vídeos di que nunca deixan de creer. Mais que Malia sería e ademais, non? Quero dicir, darlle máis énfase e máis mérito.
Sí, Malia refírome que ten mérito remontar antes do minuto 80 un 1-2 cando a túa idade media é 17 anos, non? Que con a xuventude, pois, cando veñen maldadas adoitan non baixar os brazos e non... Pero ese nunca deixar de creer, pois... Cuidado. Aí están. Na penúltima xornada un Ribadumia Marín. Bueno. Candela Bouzas e Laura Añón. Gústame porque Antón, cando ten que ler o chat, achegase moito, entón o micro falalle moito máis alto e notase moito cando está lendo as mensaxes do chat. Ribadumia 75 puntos, Marín 74 puntos, quedan 5 xornadas e ainda falta na penúltima un Ribadumia Marín. Cuidado, na Senra. Por certo, Eso habría que ir. O último que temos que repasar do noso fútbol máis modesto das categorías da Futgal é que Ascenso. Xa subimos a Instagram o Rayo 21, fomos os primeiros a subilo, por certo. Ascendeu a primeira Futgal, Litiños, que nos mandou aí os vídeos, unha festa criminal, así que ánimo coa Nosa Señora da Resaca e parabéns por ese ascenso. A primeira Futgal. Sabes como se chamaba antes o Rayo 21? Será que firman a Sandro Raposeiras? Lembraste? Sí, lembro. Sabes como se chamaba antes? Rayo 20. No. Santa Teresita chamábase, pero segundo me contaron tiveron aí un problema con naming. Igual se meteu polo medio conferencia episcopal. Santa Teresita, que é o barrio. Santa Teresa sí, pero Santa Teresita non, ¿no? A iglesia. E entón agora chamase Rayo 21, un equipo que acaba de ascender a primeira Futgal, así que anda aquí. Igual obrigaban a marcar a casilla, ¿no? E a misa, Santa Teresita. Radio María no descanso. Non asustaba moito, efectivamente. Non asustaba moito. Anda que Rayo 21 asusta. A mí creo que me asustaría máis Santa Teresita porque, claro, está xogando contra 11, pero realmente... Sí, ¿no? Dios está en todas partes, eso é así. Claro. Eso é así. Imos tamén falar dos adestradores da xornada por votación. Posi e Manuel Pablo poñen o por 2. Posi non o votou ninguén, Posi votámoslo nós. Foi un pouco dictadura ficaboleira. Foi cosa de Antón, en realidad, Foi cosa de Antón. O de Manuel Pablo, sí, pero porque pensaba que non íamos a meter a ningún xogador. Despois apareciche con Samu Fernández e digo, bueno. Que mentireiro, porque facían falta centrais, dixeche e nos viña ben Samu Fernández. Sí, claro, bueno. Adestrador do 11 galego 145, Manuel Pablo por 2 e Posi por 2. As outras opcións foron Freddy Álvarez do Fortuna, Corbillón do Betanzos e Minso do Portonovo. Xa está. Case non gaña Posi, Sí, estivo a piques. 2 horas e 6 minutos de directo. Quedan os destacados. Queres ler Instagram mentre eu leo os que están apuntados? Oxe Instagram. Madre mía. Sí, dalle, vai dando mientras a topo. David Nespereira e Marcelo Munín. Pedrosa co gol partita ante o Estradense do Antela Negrete Negrete Anxo era, non? Os do Antela. Doblete, dupla de Rubén Lozano, que segue como Pichichi da Preferente Norte, gañou o Miño ante o Dubra e marcou 2 máis Rubén Lozano. Lucas González do Sigüeiro, Pablo Mourinho, que marcou 2 co Ordes, e dupla de Víctor Amoedo e Brais no Areas. Mais. Vale, van por orde e vou a ler todo o que hai. Adrián Martínez, o bazo da xornada. Adri Martínez, Arnoia, o bazo General Martínez, como se fora, outros tempos. Adrián Martínez, alias Rudiger, Arnoia, Obazo y jugador exalta el comandante Martínez. Porfa, no metáis a Otero a ver si se enfada. Mejor entrenador Kevin Tumbeiro. Adrián Martínez, Arnoia, os mando vídeo ahora golazo. Podes poñer alguna preposición, non? Algún artigo. Lois Varela, do Lalín. Rubén Lozano, outro doblete máis esta temporada en el 3-0 del Miño al Dubra. Calquera do Sigüeiro. Uzaldo Compos, Manuti, Minso Portonovo, Keiko Ventín Portonovo, Rubén Lozano Domiño, dobrete e xa son 18 pepos. Rubén Lozada. Ese trabucouse, quería poñer a Lozano, pero dixo Iván Capelo, co seu dobrete para recuperar a vitoria do Pilalonga. Adrián Martínez do Arnoia, dobre punta, Otero, Mourinho. O bazo da Boa, Adrián Martínez, Arnoia. David, xuvenil debutante no Vilalonga. Rubén Lozano Miño, Julián Cortés, Timo Badkov, Adrián Martínez Arnoia, Héctor Areosa do Fabril, Guisandismo, sin lugar a dúbidas, do Compos, Adri Martínez Arnoia, Julián Cortés Sofán, gol de asistencia, todo o que dixemos. Se precisas defensas, moi bo partido de Samu Fernández, central do Fabril, por eso entrou. Samu, Fabril, Jairo Arias, Don Tomás Berardozzi, Charlie Patiño, se houbera sección
dou ideas de osobazos, jajajajaja. Guisandismo, Guisande, Pablo Mourinho, Manuel Pablo Ascenso, Cobo 2 paradas chave, Posi Poseidón, berro porque puxo en mayúsculas, Zipi Zape, quero decir, Manu Vilariño, Eloi Ferreiro, perdón, do Lalín, Eloi cede Lalín, Charlie Negrete, gol e asistencia respectivamente para Victoria Antolemos, con Adri Otero imposible, pero Martín Ochoa entrou, todo é posible en Fico a bola, Guisande, Adrián Martínez, o Bazo da Boa, Adri Martínez, do Atlético Arnoia, o Bazo, Martín Ochoa, Ourense Club de Fútbol, o árbitro do Atis Pontevedra, xa está, non lle vou dar máis voltas, Pablo Moudo Ordes, Alain Ribeiro do Pontevedra, Adrián Otero, volvo a gritar porque está en mayúsculas, Iván Capelo do Brete na remonta do Vilalonga en Celanova e Rubén Lozano do Miño. Un montón de achegas esta semana dos nosos ficaboleiros a mellor comunidade do mundo. Gracias a todos, como sempre. Pechamos 2 horas e 10 básicamente, minutos. que baixaron os prezos da gasolina. Hai unha cosa que me chamou a atención moito, porque esta semana fixen o... Non quero guerra. Sí, non é guerra, é información xeral. Fixen o Obradoiro Básquet Coruña, vale? Entón, chamou a atención que... Non sei cando foi. O Benres, que foi unha praia. Vin... non foi unha praia. Non, cando foi? A ver, tío, se vas a seguir dalle un poquillo de cera, macho. Que vin a gasolina a 1,51 e digo, coño, isto é para contar no Fica, que bola. Despois pasei outra gasolina do mesmo naming, da mesma marca, e de repente estaba a 1,58. Entón, bueno, saber se queredes botar gasolina é un bom momento agora, porque xa sabedes que non hai guerra, estamos en período de alto fogo e de paz e todas estas cousas, a ver canto dura. Por lo tanto, a pregunta é, credes que vai a rematar a tempada cun alto ao fogo? O lume. E os de gasóleo? Porque claro, eses estades jodidos, da igual que día botedes gasolina. A min gasolina, a min o diésel, biodiésel, oiga, no... O mellor está por chegar. E agora falo futbolísticamente. Quería decir é que sigades a conta del analista fútbol en Instagram, que vai empezar coas votacións do seu 11 ideal e vannos mandar highlights de xogadores nominados para que aquí en directo en Fica coa Bola entre todos deamos tamén a nosa votación de quen merece entrar no seu 11 de Preferente Norte, que fai un currazo de scouting e cortando unha morea de vídeos, e tamén lle mandan outros moitos. Así que el analista fútbol, iso é o que imos facer probablemente de aquí a 2 semanas. E nada máis, que grazas como sempre, vémonos no vindeiro vídeo. Por certo, que non sei que fago esta fin de semana, pero xa non veremos por aí tamén. Saludade sempre, vale? Todas estas cousas. Cobrades por eso? Non. Cobramos tampouco nós? Non, tampouco. Por tanto, home, pague Santa Teresita Fútbol. Non, home, non cobramos, pero o analista fútbol axúdanos moito, porque ao final nos informámonos tamén moito da Preferente Norte grazas a unha conta que o fai altruistamente e que ademais axuda moito a xogadores novos, porque o que máis promociona é xogadores novos. Así que Jatalín deixa un pouco vacile por unha vez, jodá. E nada, que a ver se podemos ir ao ascenso da mellor acreditación que nos deron nunca, É preciosa, O Lalín. Opa, que pa outro lado. Jatalín, unha aperta, grazas. Querémoste, Jatalín, que faríamos sin ti. Veña. Vémonos. No vindeiro vídeo directo de Fica coa Bola. Grazas.